Ben, boa tarde, benvidos e benvidas. Hoxe comezamos esta terceira sesión deste simposio sobre inteligencia artificial e lingua galega, presentándovos, en primeiro lugar, a Martina Fuentes Morono, que é unha investigadora enxeñeira biomédica, se non me engano, e ten un máster en inteligencia artificial, investigadora da Universidade de Vigo, do Centro Atlantic, non? E tamén, sobre todo, para min é unha especial satisfacción, debería dicir unha honra, presentar a Carme García Mateo, porque, bueno, que ademais vai ser posiblemente a próxima reitora da Universidade de Vigo, mas non está aquí nesa calidade, senón que está aquí en calidade de investigadora, é unha, bueno, catedrática de teoría do sinal da Universidade de Vigo, é a directora do grupo de tecnoloxías multimedia desa universidade e membro do Centro Atlantic tamén. Ademais, especialmente, Carme García Mateu ten unha calidade que resalta sobre os demais, que é unha das... foi a pioneira, digamos, nas tecnoloxías de voz na lingua galega, non? Xa nos anos 90 empezou a facer síntese de voz, non? Foi o primeiro que desenvolveu os primeiros sistemas de síntese de voz en galego, e iso, pois, ademais, seguiu traballando desde aquela, con certa discontinuidade por cuestións alleas á súa vontade, probablemente, e tamén, como hoxe van falar das linguas minorizadas diante da inteligencia artificial, ou a inteligencia artificial e as linguas minorizadas, tamén foi coautora de dous relevantes informes europeos nas que, digamos, do galego dentro das linguas europeas, as tecnoloxías lingüísticas do galego nas tecnoloxías entre as linguas europeas. O último deles, publicado no ano 22, da iniciativa ou marco da European Language Equality. Por tanto, digamos que está moi cualificada para contarnos, para falarnos do que hoxe nos vai falar. Así que, por favor, non quero quitarlles máis tempo cando queira. Gracias, José Luis, gracias a Oilga, Elisa, polo convite para estar hoxe aquí neste simposio. Realmente a colaboración co Ilga, pois como decía Xosé Luis, desde os anos 90, non? Que comenzamos aí nosas andainas con cotovía, abriéndonos como enxeñeiros de telecomunicación, e sempre digo, non? Que foi unha experiencia para contar, non? No sentido de que empezan a traballar xuntos, enxeñeiros, enxeñeiras, lingüistas, e ao principio hasta nos enfadábamos, porque falábamos do mesmo, creíamos que falábamos do mesmo, pero non nos entendíamos. Tardamos como un ano en realmente poder comunicarnos, non? E cada un de nós valorar o esforzo que estaban a facer os outros. Os lingüistas, por entender esta mente dos enxeñeiros práctica, pragmática, de empezar a facer fedellos, non? Fedellar e ter, en este caso, pois, un programa informático que falara en galego, e entón, entender que os enxeñeiros tiñamos esa necesidade e saber tamén das dificultades que había para conseguir algo de calidade. Recordo pois o de as os abertas, pechadas, horas, porque a máquina nin nada, non. Entonces, claro, pois os enxeñeiros non saben, os lingüistas son os percepcionistas de o que moito análise, a parálise pola análise. Bueno, isto non nos decíamos a cara, pero eso, como ano, digo, un ano podían ser 8 meses, 9 meses, 10 meses, non? Cando decíamos, lingüistas eran capaces de ver as dificultades, non? As dificultades de plasmar en regras, porque estábamos a falar de regras, non? Pois algo que non había regras, senón que había unha regra, moitísimas excepcións, xa
Pois, basicamente, como se aprende a partir de datos, unha aprendizaxe continua, non? Memorística, que coas máquinas a capacidade que tiñamos nasqueles momentos era imposible. Os enseñeiros aprendimos a ser máis modestos, non ser tan soberbios, a non decir non que isto se están pedindo a alumna, isto non importa, non, isto que están a pedir non, é dicir, non, este parato non fala ben, non fala ben, pero bueno, pero íbamos, o que sí víamos que era positivo, non? E despois xa convertímonos nun equipo de dúas universidades, que tamén non é fácil traballar en dúas universidades distintas, cos seus ritmos e as súas, incluso permitídeme, egos institucionales, non? Pero sí, éramos un equipo que traballaba xunto, entón xa sí que a linguaxe era común, non? E o que tratábamos era de mellorar. A tecnoloxía evolucionou claramente moito e abrimos ademais novos campos, non só campos da síntese, sino que pasamos ao campo tamén do recoñecemento de fala. Bueno, desde o principio a tarefa de recoller datos, se eran síntesis, pois grabacións, non, de unha persona ou de un par de persoas, ou se é para recoñecemento de fala, pois recoller fala distinta. Empezamos aí en recoñecemento de fala a traballar en transcripción de programas de noticias, porque era un ámbito que a nivel internacional había competicións internacionais, que era outra dos temas, digamos, nos traballamos en galego, pero utilizando metodoloxías, aproximacións, digamos, formas de traballar internacionais. Entonces, bueno, pues a forma de traballar en marcos experimentais que sean compartidos, non? O que se podan entender e que podas presentalos a outros investigadores en campos, en congresos internacionais, en publicacións internacionais e que se entenda. En aquel momento, a transcripcións de programas de noticias era o tema de investigación e nos o trasladamos aquí a TVG, non? Entonces, todas as capturas de telexornais, que tamén foi, bueno, pois un abrir, un desbrozar, o sea, que a nosa vida, miro moito a Lisa, porque Lisa está conmigo, un desbrozar, que era, pois, que a Televisión de Galicia cedera o uso dos telexornais, e todavía a día de hoxe, quizá que no proxecto non xa conseguiche os papeles, pero nós nunca conseguimos papeles, non? Pero bueno, sin papeles, traballamos sin papeles e avanzamos aí, non? Por lo tanto, captura de recursos lingüísticos, curación de recursos lingüísticos, desenvolvemento de tecnoloxía, en cada momento, pois a tecnoloxía que no momento de que se tratara, pois era que era máis puntera, non? Entonces, por eso pasamos de regras a modelos estatísticos, basados, por exemplo, en tecnoloxía de recoñecemento de fala, pois os modelos de Markov, que extraen os parámetros a partir desos datos, a xa empezar con redes neuronais, aprendizaxe máquina, inteligencia artificial, non? Todas estas tecnoloxías, que por suposto non vou a falar delas, ni moito menos, pero que sí que todos xa sabemos que consumen datos e datos e máis datos, non? Teño tamén como anécdotas un momento no que nos estábamos moi contentos de que tiñamos un recoñecedor de fala para o galego que tiña 20.000 palabras de vocabulario. Buah, a nivel español, a nivel catalán, a nivel euskera, o euskera tiña máis dificultades, era menos, maravilloso. Estamos a falar do ano 2010, temos un congreso bianual, a cada 2 anos de tecnoloxía da fala a nivel de España, de Portugal, nos reunimos ali todos, ven un investigador de Google, que é español, Pedro Carrasco, para presentarnos a tecnoloxía multilingüe de Google, porque Google era pioneiro frente a Apple, frente a outras, frente a Microsoft, en temas de multilingüismo, ¿no? De desenvolver tecnoloxía en distintos idiomas, e un avance, pois sabíamos que levaban un par de anos avanzando grandemente na parte de multilingüismo, que cada ano metían 20 idiomas, que xa chegaban, non sei, máis de 100 idiomas, estaban, por suposto, os idiomas do Estado español,
e ali nos presenta, e cando en vez de nos presentan, quedamos todos abrallados, non? E nos falan de que os seus sistemas de recoñecemento pois, tiñan máis de 100.000 palabras de vocabulario. Salimos dali os jefes de grupo e dixemos, recoñecemento de fala, pechamos. Pechamos, non? Bueno, pois porque claro, o salto era impresionante, o salto era a partir de datos. Non foi que pechamos, pero sí que moitos grupos de fala volvimos ás orixes, a procesamento da fala, de feito foi cando empezamos no noso grupo a darlle forte á liña de detección de enfermedades neurodegenerativas ou de estado mental por voz. Digamos, volvemos ao procesamento de voz porque non podíamos competir con os sistemas tipo Google. Pero, bueno, o tempo deunos un pouco na razón de decir esta tolemia de datos, sen incorporar coñecemento, pois a mellor pasa e pasou, porque agora todos tamén estamos vendo que moitos sistemas se pide que a tecnoloxía, ainda sendo basada en inteligencia artificial, en aprendizaxe máquina, sexa explicable, sexa interpretable. Bueno, pois entonces, datos sí, pero tamén sabendo que se fan con eles e por que se fan, e proporcionalidade, de ter moi claro a proporción, se vamos a facer un problema que nos podemos amañar con un sistema estatístico clásico, pois non utilizar un sistema que é unha caixa negra que non sabes o que fai e que pode ter implicacións éticas ou implicacións de privacidade, non? Bueno, isto, digamos, un pouco para dar contexto. Cal quere dicir que abandonamos no noso grupo a tecnoloxía, o desenvolvemento en tecnoloxía galego? Non. Non a abandonamos, pero, bueno, vamos utilizando, bueno, pois os recursos que están a nosa disposición, pois nas oportunidades que temos de colaborar en este caso con empresas, non? Por iso a charla de hoxe está comigo Martina Fuentes Morono, que acaba de incorporarse ao grupo nun proxecto que se chama iVida, que a segunda parte da charla vai ir sobre ese proxecto, sobre os recursos lingüísticos deste proxecto, un proxecto en colaboración coa empresa Validea, non? Entón, eu o que vou a facer é unha panorámica, como decía Xosé Luis, unha panorámica así moi por riba, non, do estado do galego en tecnoloxías, unha panorámica, digamos, longitudinal ao longo do tempo, presentando primeiro, bueno, simplemente, estos son as portadas desos dos informes aos que se refería Xosé Luis, de proxectos europeos dedicados a avaliar o estado da tecnoloxía dos idiomas, dun conxunto de idiomas de Europa. E a nos encargaron no ano 2011, no proxecto Metanet, no ano 2022, no proxecto ILE, do tema do galego, utilizando sempre a mesma metodoloxía para todos os idiomas. Basicamente, recopilación de información sobre recursos en galego. Esta gráfica que desde lonxe ao mellor pois eso, non se ve moi alá, pero o que único que quero amosar aquí é cal era a situación no 2022 dos distintos idiomas. Nas columnas son distintos tipos de tecnoloxías, non? E logo por filas están os idiomas. Canto máis verde este o gráfico, é que o estado das distintas tecnoloxías pois é suficiente para que os produtos sexan comerciales. Os idiomas de arriba verdes pois son os idiomas, pois basicamente o francés, o inglés, francés, alemán, non? No segundo recuadro de máis abaixo están os idiomas rexionais e aí están pois o galego, o vasco e o catalán, o euskera e o catalán. Aí hai nada de verde, hai bastante amarelo moi clariño, non? Pero, bueno, o catalán sempre está un poquinho mellor que o euskera e que o galego, non? Pero tampouco para botar cohetes, non?
Cal era a razón? Bueno, por suposto, desenvolvemento de tecnoloxía, pero a tecnoloxía, neste momento estamos a falar de 2021, todavía non irrumpira a inteligencia artificial ou a aprendizaxe máquina fortemente, non? Pero igualmente estaba baseado en datos, non? Entonces, basicamente, bueno, pois é a falta, a diagnose máis importante neses anos era a falta de recursos lingüísticos para desenvolver todo tipo de tecnoloxías, tanto de texto como de fala. Nos tivemos unha pequena colaboración co proxecto Nós, que presento aquí, amoso aquí no ano 2023, donde nun marco común avaliamos distintos recoñecedores de fala. Simplemente aquí non nos bueno, algún número comentarei, pero así só decir como se avalía a tecnoloxía. Se avalía a tecnoloxía establecendo un problema a resolver utilizando un marco que se chama un protocolo experimental, un marco experimental, ¿no? Dicindo, pues hai que facer esta tarefa, estos recursos son os que se van a empregar e esta é a medida que se va a utilizar para medir os distintos sistemas. Neste caso, o que estamos é a avaliar sistemas de recoñecemento de fala, polo tanto, temos que ter esa fala a recoñecer, aí lle chamamos corpus. E que corpus está en esta avaliación? Pois corpus difíciles. Na parte de arriba, o primer grupo, bueno, pois non son tan difíciles, son telexornais. E dicimos, bueno, os telexornais son complicados, pero hai situacións bastante máis complexas, non? Os telexornais teñen unha particularidade que hai un grado de bilingüismo importante, nos tiñamos máis ou menos estimado que un 10% da fala era en castelán, co cal un sistema totalmente galego pois fallaría, por suposto se castelán moito máis, non? Ten que manexar o tema do bilingüismo, o multilingüismo é un aspecto a ter en conta. O segundo dos grupos son material de programas tamén da Televisión de Galicia, da produtora Sete Media, do programa Vaya Troula. Non sei se vichedes algunha vez estes programas, pero xa entramos en unha componente de fala espontánea moi importante, non? E moita máis presencia, ademais de castelán. Despois no seguinte corpus da produtora audiovisual, na última Adiviña Producións, que era das máis complicadas. Bueno, en xeral, bueno, como se ve, falo de produtoras porque este era un proxecto para estas produtoras de televisión que tamén querían ese material, bueno, permitiron o coller, era para avaliar as posibilidades de empregar tecnoloxía de recoñecemento para facer a transcripción. No marco experimental tamén hai que ter, digamos, unha medida de como de ben ou de mal funcionan os sistemas. En recoñecemento de fala o que se utiliza é a word error rate, que basicamente o que mide son os errores, pero os errores non só son os errores de que unha palabra está mal traducida, sino de que faltan palabras, o sea, borrados, ou que hai insercións de palabras, non? Ten en conta esas tres medidas, porque a mellor un sistema pode traducir e transcribir moi ben, pero mete moitas palabras, pois esos tamén son erros, non? Entonces estamos a falar que en ese momento pois se avaliaron varios sistemas e aí está a izquierda en roxo pois, o que nos en aquel momento tiñamos o noso sistema de recoñecemento. En telexornais funcionaba bastante ben, un 21% de word error rate, e diréis, 21% é bastante. Bueno, para o estado da tecnoloxía naquel momento non era mal número, pero incluso comparando con sistemas en castelán, non? Pero en cambio, se xa vamos a fala máis espontánea, como os programas de Sete Media, por exemplo, Sete Media, a metaanálise de todos os programas é de 67, un 70%, o sea, que aí insertaba, a mellor o que decía antes, pode ser pois, insertados, borrados, non? E despois, bueno, pois en nos outros compos 51, 62, vale? Pois eso era o noso sistema. Bueno, pois nos estábamos, entre comillas, contentos con o noso sistema, isto que hai, non? En aquel momento, pois, probamos outros recoñecedores.
dos recoñecedores en aquel momento xa salira da empresa OpenAI, a mesma de ChatGPT, salira o Whisper. Estaba salindo. Probamos dúas versións. O Whisper, en principio, está feito por xente de Estados Unidos, non? Bueno, de donde sexa, pero desde logo por galegos non. Non tiña ningún convenio ca Televisión de Galicia, nin con as produtoras. O sea, adaptación ao problema, cero. Probamos dúas versións do Whisper, unha pequena, a que lle chamaban pequena, e a grande. O grande quere dicir o modelo, modelos con máis parámetros ou con menos parámetros, o sea, que consumen máis máquina ou con menos máquina. Despois, o pequeno sí que tiña característica de que era, bueno, o outro tamén, pero a característica de que foran multilingües. E se vedes os números, mellores que os nosos. O que decía antes, non? Cando a conferencia de Google, bueno, paramos, non? Paramos porque non somos quen. Paramos porque non somos quen. Que collían esta xente? Pois todo o que arrapiñaban con todo. Arrapiñaban con todo e arrapiñaban situacións onde a xente pois falan galego, non falan galego, transcribían, tiñan datos curados? Pois non sei, non o sei, pero poñería a man no lume que para o galego non tiñan datos curados, non? O que se pasa que os sistemas sí que viran moitas situacións, galego, galego-portugués, castelán, distintos acentos de castelán, todo tipo de situacións, non? Bueno, pois aí estamos, non? Isto avanzou, seguro. No, sei que agora se estás a facer máis avaliacións de recoñecedores de fala, pero xa como usuarios vemos que os recoñecedores funcionan moitísimo mellor. Estamos a falar desde o ano 2022, 2023 agora, o salto en cualidade aumentou de forma importante, non? Pero xa todo, digamos, nos seguimos traballando nesto. En desenvolver recoñecedores de fala de grandes vocabularios, non, non. En entorno aberto, non, aí non somos quen, somos un grupo pequeno, un grupo de investigación, non entramos, non somos quen de entrar aí. Pero sí que hai un nicho importante que empresas ou entidades que necesitan adaptar tecnoloxía ou probar tecnoloxía en entornos controlados, en entornos de galego, non? En situacións onde os grandes non son quen de proporcionar ferramentas co cal se necesita ou necesítase un produto máis cuidado, non? Aí iniciamos a colaboración no ano 2023, unha colaboración sostenida no tempo, con desenvolvemento tanto de proxectos como de teses industriais coa empresa Validea. É un proxecto que arrancamos con unha campaña de publicidade moi importante, foi recoller datos para o desenvolvemento dun asistente virtual para comunicación de persoas maiores, non? Tiñan dos proxectos, Neta e Yidi. Hai unha campaña, fixemos unha campaña, bueno, Validea e nos tamén con subvención do proxecto L, para captar voces, gravar voces. Hubo, pues, en esa campaña, hubo distintas estrategias e unha que funcionou moi ben foron estes anuncios que a mellor algúns de vos miraches, que, bueno, non vou poñer agora porque senón non lle deixo a Martina que fale, non? De tocar a fibra sensible da xente, porque o que lle pedíamos é darnos unha grabación da túa voz. Esta grabación é para que esta señora, que era abuela de un dos publicistas, poda empregar un trebello, poda empregar un teléfono en galego e poda falar coa súa neta. O proxecto tamén se chamaba Neta, non? Realmente aquí a xente respondeu moi ben, fomos quen de gravar moita voz, do entorno, o sea, do entorno da aplicación onde se iba a desenvolver o sistema, non?
gravamos máis de 250.000 grabacións, tivemos máis de 250.000 grabacións, dábamos tamén un premio, o sea, que había moitas cousas e fíxose rápido. Creo que iso tamén é importante. Se faz unha campaña, fala rápido, colabora. Esta parte social, esta parte de colaboración público-privada, porque estamos convencidos, se Validea a primeira, que se o fixera solo Validea non iba a conseguir esta cantidade de voz, facela con unha universidade, con un grupo de investigación para a investigación con transparencia e o corpus ademais está disponible para poder empregarse, non? Co cal é un exemplo de éxito, non? É verdad que tamén do ano 2023 aquí pois a xente como é máis reacia que os seus datos se usen, bueno, teño que dicir que en certos ambientes sí, pero en outros non. Aínda fai nada que din unha charla fai 15 días aquí aquí na Casa das Máquinas, non? Sobre eso, sobre enfermedades neurodegenerativas, e falaba da dificultade de ter datos de persoas pois, con doenzas mentais ou doenzas de outro tipo, que, bueno, pois, o tema de privacidade pois, é moito máis serio. E ao final da charla, unha señora acercouse e díxome: fai comigo o que queiras. Ten esclerosis múltiple e veía que era necesaria a grabación de voz que iba a beneficiarlle, non? Entón, si hai transparencia, si hai humildade, si hai rigor, non? Pois a xente si que doa a súa voz, non? Desde finais de novembro de 2022, si en 2010 fora aquelo de Google, aquí foi o ChatGPT. Esa fecha é para os anales da historia, os grandes modelos de lenguaxe. Isto, bueno, pois un árbol dos orixes dos modelos de lenguaxe, como van crecendo distintas ramas, non? Hasta chegar a unha situación como esta. Esta é unha avaliación de modelos de lenguaxe para unha tarefa en concreto. A tarefa é, bueno, responder preguntas de múltiple opción, pero o que me quero fixar é que hai unha raya aí arriba que marca as prestacións dos humanos nesa tarefa. Os modelos de lenguaxe superan xa os humanos, dependendo da tarefa, non? Pero sí que superan. Que sucede con estes modelos? Que estes modelos consumen moita enerxía, tanto no momento de adestramento, pero ademais ocupan moita memoria, son complexos, son excesivamente grandes para moitas das tarefas, non? Pero isto o que se está a usar? Sí, se está a usar en múltiples campos, non? Aquí donde esta transparencia un pouco que marca é onde estamos agora, onde estamos no ámbito dos axentes baseados en inteligencia artificial, pois eso, hai unha comunicación entre un humán e unha máquina para desenvolver unha tarefa, ese desenvolvemento desa tarefa é por preguntas. Neste caso, quero escribir un ensaio, quero escribir un artigo. Bueno, pois haberá un modelo de linguaxe que recopile datos da web sobre o tema do ensaio. Despois haberá outro modelo de lenguaxe distinto especializado en escribir ensaios. E así, bueno, pois dependendo do tipo de tarea, o que vai haber son distintos modelos de lenguaxe que vayan facendo cada un deles unha tarefa. E, bueno, neste entorno de agentes, pois eso, poñemos tarefas, van facendo, revisamos, e a calidade dos modelos tamén, o do software é que o que presenten, pois estea como revisado, que o propio modelo teña certa información de que o que está a facer está a facelo ben, non? É aquí onde entra o proxecto Hai Vida, e pasolle a palabra a Martina, porque aí é onde andamos nos, no campo dos axentes, pois temos este proxecto con Validea. Ben, o proxecto Hai Vida ten como obxectivo principal ser capaz de adaptar modelos de linguaxe ao galego e especialmente ao ámbito sanitario. Para lograr isto, un dos principais problemas que temos son os datos, porque realmente se ti queres adestrar un modelo e lograr un rendemento nunha tarefa concreta que sexa superable a un modelo de propósito xeral, necesitas datos dunha gran calidade. Neste caso, como está centrado no ámbito médico, o que vamos a necesitar é construir un conxunto de datos libre, preferiblemente,
que conte con preguntas e respostas que reflexen as situacións complexas da práctica clínica. Antes de nada, vamos a presentarvos unha pequena revisión dos recursos lingüísticos open source existentes en galego. Vamos a diferencialos en función do obxectivo co que queiramos realizar o entrenamento. Por unha banda, temos corpus masivos xerais, onde destaca Corpus Nos do proxecto Nos, que en este caso é o que se busca adestrar un LLM desde cero, é dicir, sin partir de conocemento previo, ser capaz de adestralo en tarefas de propósito xeral. Por outra banda, temos conxuntos de datos especializados que en este caso empréganse para redestrar modelos e mellorar o seu rendemento en tarefas concretas, que sería o noso caso. Temos diferentes conxuntos de datos traducidos ao galego, como pode ser Galcola ou Galician Alpaca, e outros que están diseñados propiamente na nosa lingua, como son Summarization ou Paráfrasis. Tamén debemos coñecer todos aqueles recursos que nos sirven para avaliar a nosa lingua. No ano 2025 xurden os marcos de avaliación de Iberobench e Iberbench, que é a primeira vez que se prestan os marcos que nos permiten avaliar modelos de lenguaxe en múltiples tarefas nas linguas ibéricas e, polo tanto, en galego. Isto é un finto importante, xa que estos marcos opoñen unha referencia pública e estructurada para avaliar linguas minoritarias. Nesta gráfica que se presenta en pantalla, presentada no artigo Iberbench, temos o rendemento medio en múltiples tarefas por cada un dos modelos de linguaxe en cada unha das linguas europeas. Foi realizada a comezos do ano 2025 e os modelos que resaltan polo seu rendemento en galego son RigoChat, que foi presentado polo Instituto de Enxeñería do Conocemento da Universidade Autónoma de Madrid, e Queen, que é un modelo de Alibaba Cloud, unha empresa china. Non obstante, se esta evaluación a repetísemos agora mesmo, os resultados serían diferentes, xa que o mundo dos modelos de linguaxe está en constante evolución e, polo tanto, destacarían outros modelos como Gemma 3 ou, por exemplo, os modelos open source de OpenAI. Tras esta pequena revisión, do que somos conscientes é de que non existe ningún conxunto de datos que este especializado no ámbito clínico e, polo tanto, sin ningún tipo de recurso adicional agora mesmo é imposible adestrar un LLM que mellore no ámbito da saúde. Ante esta situación, preséntanse dúas alternativas principais. Por unha banda, temos a xeración de datos sintéticos empregando modelos de linguaxe avanzadas para crear dataset de preguntas-respostas. E, pola outra banda, teríamos traducir conxuntos de datos que xa están consolidados noutras linguas maioritarias, como pode ser inglés, ao galego. Desta forma, o que vamos a ter son conxuntos fiables que nos van permitir adestrar LLM seguros, evitar e reducir os riscos de erros, así como tamén que a información que está contida nestes datasets é de especial utilidade no ámbito clínico. Dentro da traducción automática, dentro da traducción, vamos a poñer o foco na traducción automática e temos diferentes enfoques co que podemos abordala. Por unha banda, temos a traducción automática xeralista, donde teríamos modelos como Google Translate, que aquí os principais erros que se observan en na traducción de textos complexos son en que as traduccións que se realizan son literais, así como tamén que hai moitos termos que son incorrectos. A intelixencia artificial tamén nos pode axudar a realizar a traducción e aquí é onde entran diferentes tres perspectivas diferentes. Por unha banda, temos os LLMs de propósito xeral, que aquí o que se faría é un axuste do prompt para especializalo nunha tarea de traducción. O que pasa é que realizar este axuste para ter un rendemento óptimo en traducción é moi complicado e tamén o formato das saídas, é dicir, a traducción xerada polo modelo, ten un formato inconsistente. Tamén temos modelos de traducción automática convencionais, que aquí o principal problema que se atopa é que non teñen unha adaptación ao contexto e que tamén que as traducións volven a ser literais e os termos que se incluen no ámbito médico pois son incorrectos. E por último, cara onde estamos avanzando é cara a presentación de LLMs especializados en traducción automática instruído. Aquí onde se presenta o modelo Salamandra TA realizado dentro do proxecto Ilenia polo Barcelona Supercomputing Center. Este modelo soporta 35 linguas europeas, entre elas están as linguas ibéricas e o galego, polo tanto. Ademais, presenta numerosas ventaxas porque non só nos permite realizar traduccións de oracións, parágrafos ou documentos completos, senón que tamén nos permite avaliar a traducción automática realizada, xerar alternativas de traducción, realizar corrección gramatical de textos e tamén recoñecer entidades nomeadas. O seu rendemento está comprobado, é o modelo que no día de hoxe supera a todos os modelos convencionais de traducción automática que atopamos.
Agora vou a contar como estamos empregando este modelo no noso estudo. O que estamos realizando é a traducción do conxunto de datos MEDQuad, que é un dos conxuntos de datos máis representativos dentro do ámbito médico, que contén preguntas e respostas de múltiples fontes e, sobre todo, destaca a importancia que da fonte da saúde das persoas maiores, de todas aquelas enfermidades que están relacionadas coas persoas maiores e tamén dos cuidados xeriátricos. Nós o que queremos aquí é avaliar a calidade da traducción. Realizámosla empregando 3 métricas, nunha escala do 0 ao 5, estudamos a fidelidade semántica da traducción e vendo se o contido que presenta a traducción é o mesmo que o texto original. Tamén evaluamos a terminoloxía médica, se é correcta e adecuada en galego, e por último realizamos unha evaluación da fluidez e coherencia, co obxectivo de medir se o texto é claro, presenta cohesión e é lexible no noso idioma. Con estas 3 métricas facemos unha puntuación global para ver canto de boa é a traducción xerada polo modelo. Por outra banda, tamén estamos co proceso de curado do conxunto de datos co obxectivo de construir un gold estándar. Aquí o que realizamos por unha banda é a adaptación de pregunta a resposta para buscar unha maior correspondencia. Tamén dividimos a resposta en parágrafos se necesario, correximos o texto traducido e tamén indicamos os diferentes motivos de corrección que os temos identificados como nunha lista de ítems. Entre eles podíamos encontrar a presencia de anglicismos na traducción, de castelanismos ou, por exemplo, de que a traducción é demasiado literal. E, por último, tamén estamos plantexando unha metodoloxía para análisis da complexidade textual da resposta desde a perspectiva da traducción, incluindo tanto criterios semánticos como sintácticos. Aquí o que buscamos é saber se o modelo de traducción traduce peor as frases máis complexas e, con isto, propoñer melloras futuras. Entre os retos futuros, polo tanto, temos que utilizar este conxunto de datos curados do ámbito médico para readestrar o modelo de traducción e, polo tanto, mellorar a calidade das traduccións do inglés ao galego. E, por outra parte, tamén planteamos empregar este conxunto curado para realizar un axuste fino do modelo e que mellore o rendemento no ámbito clínico. Como conclusión, o que nos gustaría presentar é que a idea clave é que as linguas minoritarias non quedan atrás porque avanza a tecnoloxía, senón porque non están representadas. E isto é algo que podemos cambiar. Na primeira parte da presentación mostramos cal é a situación do galego na tecnoloxía, sobre todo na inteligencia artificial. Vimos que hai modelos prometedores, que hai moitos grupos de investigación moi comprometidos e que hai avances reais. Pero tamén vimos a realidade. Faltan datos e, sobre todo, datos de calidade. É por iso que a segunda parte da presentación é moi importante. Que facer cando non temos datos? Pois a resposta non é renunciar, senón que é crear, traducir e curar datos. Propoñer alternativas como adaptar modelos ao galego usando recursos recoñecidos internacionalmente, traducidos e curados con ferramentas como Salamandra TA. Polo tanto, a idea é clave. A idea clave é que non se trata de que o galego se adapte á inteligencia artificial, senón de facer que a inteligencia artificial funcione en galego. E isto é algo que podemos conseguir. E, además de non quedarnos atrás, vamos a ser parte activa do futuro. Isto é todo, moitas gracias por escoitarnos e calquera dúbida estaremos encantadas de resolvela. Pois moitas grazas pola presentación e, ademais, alegro-me moito desta última parte, porque precisamente tiña anotado esa frase que dixe Carmen, e paramos porque non somos quen. Entón, claro, a miña pregunta era precisamente, vale, entonces que resulta que se non somos quen, entonces que se avanzan tal, que facemos? Renunciamos, non? Temos que, efectivamente, pues, menos mal que, de hecho, xa contestaches a pregunta que eu ia facer. Pero, algunha outra por aquí haberá, seguramente, non? Algunha outra pregunta? Algunha pregunta, por favor? Boa tarde. Pois non sei quen queredes responder, pero como corrixides, como curades os textos? Como é o proceso? O proceso agora estamos realizando tamén cunha filóloga galega, filóloga inglesa con un doctorado. O que facemos basicamente, en primeiro lugar, é adaptar as preguntas ás respostas, porque en moitas ocasións as preguntas son preguntas xenéricas e a resposta moi concreta. Entón necesitamos que estén aliñadas para ao futuro mellorar o rendemento do modelo. E despois correximos as frases manualmente, vendo se son correctas na nosa lingua. Por iso temos unha lista de ítems. En función dos ítems, pois tamén lle otorgamos como un valor á traducción que está incluído é como que a parte da evaluación da calidade de traducción e do curado van simultáneas.
Bueno, tárdase moito en facer o curado. Nós, neste conxunto de datos, estamos tratando de curar unhas 11.000 filas, pero todavía vamos, unhas 11.000 preguntas e respostas, pero todavía vamos polas 600 e levamos aproximadamente traballando 2 meses, polo que é un traballo moi laborioso. Pero que, a día de hoxe é necesario porque os modelos de traducción todavía non teñen a calidade como para que non sexa necesario realizar esa revisión manual. En este proceso de incorporar pues eso aos humanos no proceso de curado, non? Volve a ser outro exemplo de nós como enxeñeiras, rápido, que 11.000 frases é moito, non? Empezamos a traballar dentro da colaboración co Instituto Ramón Piñeiro pois neste tema de revisión e claro, iba moi lenta, o sea, tan lenta, pero non era problema dela, digamos, porque se te empezas a fixar en moitas cousas, pois volvemos, entonces sí que xa non acabamos. Entonces, a primeira decisión foi vamos a establecer criterios, non? Vamos a volver a comunicarnos. Isto sería o maravilloso, isto sería o necesario 100%, con isto nos podemos avanzar, pois, aí andamos e xa todo, tardaremos uns meses en acabar de revisar o corpus, non? Non o dixemos, pero o corpus estaba en inglés, non? Porque non atopamos polo de agora ningún corpus en castelán desas características, que a traducción de castelán a galego sería máis fácil, non? Sería máis rápida de facela. Sí, eu quería facer unha pregunta. No caso concreto deste proxecto da IVIDA en colaboración con Validea, cal é a idea de uso final? O sea, quero dicir, que un médico poida dictar un diagnóstico ou cal é a idea de uso final unha vez que se remata o traballo? Validea, nos estamos dentro do proxecto IVIDA, nos somos subcontratistas de Validea. Entonces, Validea co seu consorcio están desenvolvendo unha serie de tecnoloxía máis, digamos, tecnoloxía máis que xa está aí, non? Para facer toda unha serie de produtos. Nos, o acordo que temos con Validea é estar na fronteira do coñecemento, desenvolvendo estes axentes conversacionais que permitan aos clínicos interaccionar cos pacientes e coas historias clínicas, non? Por iso de preguntas e respostas do ámbito clínico, non? Podemos imaginarnos sistemas como o de agora, se teño estos síntomas, que enfermedad pode ser, pero que a resposta do sistema, do axente, sea correcta e sea rigurosa desde un punto de vista médico. Máis preguntas? Algúna máis? Ben, pois, non hai máis preguntas, como xa estamos máis ou menos, culpa foi nosa, que nos empezamos un pouco máis atrasados, pero estamos máis ou menos no tempo, pasamos entón a seguinte, moito agradecendolles a súa presentación. Digo que comezamos agora xa unha fase un pouco diferente deste simposio. Se os nos 2 días anteriores, e máis nesta comunicación, basicamente se falou de tecnoloxías, de inteligencia artificial desde o punto de vista das tecnoloxías, pero ao mesmo tempo, prácticamente en todas as intervencións saltaron as cuestións de tipo ético, as preocupacións de tipo ético tamén, que os propios investigadores, non as propias persoas que están investigando, digamos, se enfrontaban, non? Encontraban esas preocupacións, ben, para estas tecnoloxías que estamos facendo, non? Hasta que punto, por unha parte, temos que facelas porque xa están aí e nós tamén necesitamos ter ese coñecemento e ter esa capacidade, non? Pero por outro lado, está a cuestión de que estamos facendo, que efectos está tendo xa na sociedade, na repercusión nos empregos, na cuestión de lesión de dereitos, etcétera. Pois nesta segunda parte precisamente imos falar diso. Por unha parte, agora é un placer presentar a Luís Míguez Macho,
que é catedrático de Dereito Administrativo da Universidade de Santiago de Compostela, que nos vai falar sobre o regulamento da Unión Europea, a regulamentación da inteligencia artificial nestes momentos, e despois, posteriormente, haberá unha mesa redonda con representantes de profesións potencialmente afectadas precisamente por estas aplicacións de inteligencia artificial. Pero, por tanto, cando queira, deixo a palabra. Moitas gracias. Agora está... vale, perdón. Digo que para mí é un placer estar aquí neste coloquio falando dos temas que son propios do meu ámbito de especialidade, que é, obviamente, pois a regulación legal da inteligencia artificial, porque, como se vende dicir, efectivamente, todos sabemos que estas tecnoloxías intelixentes teñen grandes vantaxes, aportan moitas cousas, pero tamén teñen riscos. E como teñen riscos, cando hai actividades que presentan riscos ou que poden xerar problemas, pois, lóxicamente, o dereito, tarde ou temprano, ocúpase delas e ten que regulalas. E dende o ano pasado temos unha regulación dos sistemas de inteligencia artificial de ámbito europeo, de ámbito da Unión Europea. Tamén temos aquí en Galicia unha lei de inteligencia artificial, a que me referirei un pouco, quizáis, ao final, pero a legislación galega, a legislación autonómica, ten unha función fundamentalmente de regular o uso dos sistemas de inteligencia artificial no ámbito da propia administración autonómica, o propio sector público autonómico. Non é unha regulación de ámbito xeral dos sistemas de inteligencia artificial como a que fixo a Unión Europea. Entón, eu, intentando non ser moi especializado, vou intentar dar un pouco unha idea de as bases desta regulación que fixo a Unión Europea, que é o que significa, que é o que pretende, e tamén que repercusións pode ter para o ámbito do sector cultural, do sector audiovisual, etc. De todo este tipo de industrias que non están moi directamente afectadas polo regulamento, polo que xa veremos, pero que algúns reflexos pode ter esta normativa tamén neste ámbito. Como digo, este regulamento... Este regulamento é moi recente, é do ano pasado, custou bastante elaboralo, porque o tema de como regular a inteligencia artificial é unha cuestión bastante complicada dende o punto de vista da súa repercusión política, da súa repercusión económica, pero xa temos a norma. Xa temos a norma, irá entrando en vigor, irá aplicándose de maneira progresiva, pouco a pouco, porque unha norma, como xa comentarei, moi complexa, pero para facernos unha idea, en agosto do ano próximo, en agosto de 2026, o que é o núcleo duro do regulamento estará xa en aplicación, en principio. Co cal, estamos nun momento pois clave na entrada en vigor destas disposicións do regulamento que establece normas armonizadas en materia de inteligencia artificial. Por que a Unión Europea tomou a decisión, ao final, como digo, de establecer unha regulación da inteligencia artificial? Hai un motivo obvio, que veño de dicir, que é que, efectivamente, a inteligencia artificial, ademais de ventaxes, ten tamén riscos. Riscos para a seguridade, para a saúde das persoas e para os dereitos fundamentais. Ese é o motivo de fondo, polo cal se entende que hai que regular a inteligencia artificial e que non se pode deixar totalmente libre, digamos. Pero por que intervén precisamente a Unión Europea nesta materia? Intervén a Unión Europea, en primeiro lugar, como poño nesa diapositiva, porque hai un interese na Unión Europea de evitar que se produza unha fragmentación regulatoria nesta materia. É dicir, que cada Estado, ou dentro de cada Estado incluso, pois, como sería aquí en España, pois cada comunidade autónoma regule de maneira distinta a inteligencia artificial. Por qué? Porque iso sería un problema? Pois sería un problema porque Europa, neste ámbito da inteligencia artificial, ten un certo atraso con respecto aos nosos competidores nos mercados globais, con respecto aos Estados Unidos, con respecto a China no desenvolvemento destas tecnoloxías. Se nos fixésemos unha regulación fragmentada a nivel, digamos, nacional ou local, incluso, ese atraso tecnolóxico sería todavía máis grave, porque eso dificultaría moito o desenvolvemento destas tecnoloxías intelixentes e a súa colocación no mercado. Por iso a Unión Europea considera que ten que haber unha regulación o máis uniforme posible no ámbito da Unión Europea, de maneira que neste eido a Unión Europea funcione como un mercado único, realmente único, que teña unhas regras únicas e, fixadevos ben, aplicables non solamente
a quen deseña e produce sistemas de inteligencia artificial dentro da propia Unión Europea, senón tamén a quen quere colocar os seus produtos de inteligencia artificial dende fora da Unión Europea. Este regulamento, así, vai ter un certo efecto extraterritorial, porque, xa digo, calquera empresa que produce sistemas de inteligencia artificial en calquera lugar do mundo, se os quere colocar no mercado da Unión Europea, ten que pasar polas normas que establece este regulamento. Ademais, outra cuestión que tamén se valorou moito e que levou a que tardase a elaboración do regulamento é como encontrar un equilibrio entre a necesidade de regular para protexer, como dixen, pois a saúde e a seguridade das persoas, os dereitos das persoas, pero non establecer tampouco unha regulación tan abafante que poida frear o desenvolvemento da inteligencia artificial no ámbito da Unión Europea. Tratar de encontrar un equilibrio entre regulación e desenvolvemento tecnolóxico. Esa é unha cuestión moi complexa, porque hai que regular, pero sen pasarse da raya, por dicilo de alguna maneira. Aí a Unión Europea tiña varias alternativas que se barallaron, que se pensaron, que se debatiron. Facer un réxime puramente voluntario, de etiquetado, como se fai ás veces cos produtos que se queren promocionar como seguros, pero sen impoñer obrigas, que sería a opción máis blanda, a opción que chaman os anglosaxóns de soft law. A posibilidade de, como están facendo en Estados Unidos ou en China, de non facer unha regulación global da inteligencia artificial, senón facer solamente unha regulación sectorial en determinados ámbitos, non regular toda a inteligencia artificial, senón solamente cando se utiliza en determinados sectores especialmente sensibles, ou facer unha normativa xeral, pero unha normativa xeral que o que ao final se adoptou, unha normativa sectorial xeral, digo, baseada nun criterio dos riscos. É dicir, que non sexa indiscriminada, que non se aplique de maneira indiscriminada a todos os sistemas de inteligencia artificial, senón que discrimine en función do grao de risco que ten o sistema de inteligencia artificial para eses valores que dixen antes, para a saúde e a seguridade das persoas por un lado, para os dereitos fundamentais por outro. Por iso digo que no ámbito do sector audiovisual e do sector cultural a incidencia que ten o regulamento é menor, porque é un ámbito onde normalmente os sistemas que se utilizan é moi difícil que teñan unha repercusión directa para a saúde, a seguridade, os dereitos fundamentais das persoas. Ben, outra cuestión que tamén é importante para entender esta normativa da Unión Europea. Claro, a Unión Europea, aínda que se basea en certos principios, en certos valores, como é a protección dos dereitos fundamentais, é tamén, ou é sobre todo, un mercado único. Entón, cando quere regular fenómenos como da inteligencia artificial, a hora de atopar nos seus tratados constitutivos, no Tratado da Unión Europea, no Tratado de Funcionamento da Unión Europea, unha base xurídica para intervir nestas cuestións, moitas veces o fai, como ocorre neste caso, a inteligencia artificial, dende o punto de vista precisamente da regulación dos mercados. Entón, fixadevos, porque isto tamén é unha cuestión interesante, que a Unión Europea regula a inteligencia artificial, os sistemas de inteligencia artificial, como produtos que se introducen nun mercado. Produtos, como dixen, que xeran riscos e que, polo tanto, necesitan un control dende o ámbito público. Esa é un pouco a perspectiva que ten a Unión Europea a hora de regular os sistemas de inteligencia artificial. Repito, produtos que se introducen nun mercado e que, como dixen antes, necesitan regras uniformes en toda a Unión Europea para que ese mercado non se fragmente, non se rompa e, polo tanto, sexa máis difícil o seu desenvolvemento. Outra cuestión tamén interesante é a Unión Europea ten basicamente dous tipos de instrumentos normativos, que son o regulamento e a directiva. É moi posible que oídesedes falar algunha vez das directivas da Unión Europea. A diferencia é que as directivas necesitan despois o que dicimos técnicamente unha transposición ao dereito interno, é dicir, os Estados membros teñen que adaptar as súas normas internas á directiva, normalmente dictando algunha lei ou algunha norma de desenvolvemento interno. Nos regulamentos non é así, os regulamentos aplícanse directamente nos Estados membros, non necesitan esa intermediación por parte dos Estados. No caso da inteligencia artificial, da regulación dos sistemas de inteligencia artificial, a Unión Europea optou polo regulamento, non pola directiva. Precisamente con esa intención
de que a regulación sexa o máis uniforme posible e non dar lugar a que os distintos estados poidan ter variantes regulatorias que poidan xerar problemas. Outro tema importante, que para os xuristas é importante do punto de vista técnico, por suposto, pero para os xuristas é tamén moi importante. O primeiro que fai o regulamento é definir que é un sistema de inteligencia artificial, porque obviamente, se non sabemos o que estamos a regular, pois a regulación non vai sair moi ben. Claro, para os que non somos técnicos do ámbito informático, saber distinguir o que é un sistema de inteligencia artificial do que son outros sistemas, outros tipos de aplicacións ou de dispositivos informáticos non é sempre moi fácil. De feito, esta cuestión da definición dos sistemas de inteligencia artificial foi unha das máis discutidas, máis debatidas en todo o proceso de elaboración do regulamento. Finalmente, a Unión Europea optou por unha definición que está tomada de documentos que proceden da Organización de Cooperación e Desenvolvemento Económico, dunha organización internacional do ámbito da cooperación e desenvolvemento económico, precisamente para ter unha definición de inteligencia artificial o máis global posible, non intentar inventar unha definición propia que poida despois producir problemas cando se teñe que entender, cando se ten que entender por parte de operadores económicos, por exemplo, que están fora da Unión Europea. A definición, voume parar un instante, sen entrar en cuestións técnicas que, xa digo, non son experto, obviamente, pero sí ten algunhas cuestións que son interesantes para ver o que entende este regulamento por sistemas de inteligencia artificial. Di que son sistemas baseados nunha máquina que están deseñados para funcionar con distintos niveis de autonomía e que poden mostrar capacidade de adaptación logo do seu despregamento, despregadura, é o termo galego, porque na traducción en español optaron por despliegue, pero despliegue en galego a única traducción que hai é despregadura, que non é unha palabra moi bonita, precisamente. Pero bueno, entón que presentan, pero fixadevos que isto é moi interesante, a idea de que son sistemas informáticos que teñen un certo nivel de autonomía, maior ou menor, e capacidade de adaptación despois de que se poñen en funcionamento, de que se poñen en marcha, de alguma maneira. E despois que para obxectivos explícitos ou implícitos infiren da información de entrada que reciben a maneira de xerar resultados de saída, que poden ser predicións, contidos, recomendacións, decisións, que poden influir en contornos tanto físicos como virtuais. Pero un pouco a clave desta definición é esa idea de que son sistemas informáticos que teñen un certo nivel de autonomía e que teñen esa capacidade de adaptación. Eso é importante. Como funciona? Dicía antes que a Unión Europea optou por un sistema, por un modelo de regulación xeral, de todos os sistemas de inteligencia artificial, pero graduado en función dos riscos. É dicir, a máis risco, a regulación é máis forte, a menos risco, a regulación é máis leve. Esa é a idea que ten este regulamento da Unión Europea. Entón, isto como se concreta no regulamento? Pois hai, basicamente, podemos distinguir como 3 niveis. O primeiro, vou enuncialos e despois vou entrar un pouquiño máis en detalle en cada un deles. O primeiro é o das prácticas prohibidas. É dicir, no regulamento identifícanse certas prácticas de inteligencia artificial, porque neste caso, máis que sistemas, son usos da inteligencia artificial que se consideran radicalmente incompatibles cos principios e valores nos que se basan as nosas sociedades. Son incompatibles cunha sociedade democrática avanzada como é a dos Estados da Unión Europea. E, por lo tanto, esas prácticas, en principio, quedan prohibidas, exclúense. Hai algún caso, xa o direi, no que hai algunha excepción da que son prácticas en principio prohibidas, cando se usa para determinados fins pódense permitir, pero a idea xeral é que son prácticas, xa digo, de inteligencia artificial incompatibles co noso sistema de principios e valores. Logo, o seguinte nivel sería o dos sistemas de inteligencia artificial que se denominan de alto risco. Se denominan de alto risco porque son sistemas que xeran, que producen riscos para a saúde, a seguridade ou para os dereitos fundamentais das persoas, pero que neste caso non se consideran incompatibles absolutamente con o noso sistema de principios e valores. Teñen riscos, pero tamén teñen vantaxes que hai que aproveitar. Entón, nestes sistemas de alto risco, o que se fai é establecer unha regulación legal baseada un pouco no modelo, como xa direi, do control
de seguridade que se fai con calquera produto que presenta riscos dese tipo. Unha avaliación de conformidade, o término técnico, que fai que o produto, antes de ponerse no mercado, teña que pasar por uns controis que garanten, de alguma maneira, que eses riscos que ten non se van materializar na medida do posible. E logo estaría o último nivel, que sería os sistemas de inteligencia artificial que non presentan un alto risco, que serían de risco medio ou de risco baixo, que en principio deixanse libres, pero non de todo, porque xa veremos que aínda esos sistemas de inteligencia artificial de medio ou baixo risco, nalgúns casos, teñen que respetar algunhas regras, algunhas obrigas, hai cuestións que sí se relacionan moi directamente co ámbito cultural e audiovisual. Vou facer unha pequena exposición moi breve, para que, máis que nada, para que teñades unha idea de que se consideran prácticas prohibidas, de que estamos a falar cando falamos de prácticas prohibidas. Un pouco, máis que nada, non para entrar en moito detalle, senón para que vexades un pouco cal é a perspectiva que ten este regulamento sobre esa cuestión. Por exemplo, a primeira que aparece aí na diapositiva. Sistemas de inteligencia artificial que se sirvan de técnicas subliminais ou de técnicas deliberadamente manipuladoras ou enganosas para alterar de maneira sustancial o comportamento das persoas e provocarlles presuicios considerables. É dicir, cando se utiliza a inteligencia artificial para manipular as persoas en que se dean conta para que adopten determinados comportamentos, eso evidentemente é un pouco de sentido común no noso ámbito, tal como entendemos nós as relacións humanas, por criterios éticos, considerase eso que é unha práctica que ten que prohibirse, e que o dereito prohíbe, por exemplo. Outro caso que aparece aí na diapositiva, que tamén é interesante, os sistemas, que isto parece de ciencia ficción, pero xa ocurre, que teñen como fin avaliar ou clasificar as persoas ou grupos de persoas en función do seu comportamento social ou das características persoais ou da súa personalidade, de forma que a puntuación cidadá resultante lles provoque un trato prexudicial ou desfavorable injustificado ou desproporcionado. Son sistemas de control social, como se di, que se utilizan en China, onde se controla aos cidadáns utilizando inteligencia artificial en función do seu comportamento social, o poder, o Estado, neste caso, dalles unhas vantaxes ou uns castigos. Eso tamén é un uso da inteligencia artificial que en unha sociedade democrática que se basea na liberdade e nos dereitos fundamentais das persoas é absolutamente inaceptable. E por iso se prohíbe. Ou, a ver, aí aparece tamén o tema dos sistemas que se usan para realizar avaliacións das persoas co fin de valorar ou predicir o risco de que cometan un delito, baseados únicamente na elaboración dun perfil ou na evaluación dos trazos e características da súa personalidade. É dicir, é avaliar a posibilidade de que unha persoa cometa un delito, pero non en función dos seus antecedentes penais, que xa delinquise antes, senón en función da súa suposta personalidade. Entón, este tipo de prácticas xa con dicilo, como estou a dicilo agora, xa xeran un rexeitamento, que son cousas que son claramente inaceptables, insisto, en sociedades como a nosa. Non me deterei máis nisto, simplemente era para dar unha idea xeral do que o regulamento entende por prácticas prohibidas, inteligencia artificial, que son inaceptables. Os sistemas de alto risco. O regulamento ten dous criterios para clasificar os sistemas de inteligencia artificial como sistemas de alto risco. Ten dous criterios. Unha primeira parte serían os sistemas deseñados para utilizarse como componentes de seguridade de produtos suxeitos a unha avaliación da conformidade ex ante, ou que sexan por sí mesmos un deses produtos. Isto, así dito, parece un pouco raro, pero é fácil de explicar. Hai toda unha serie de produtos que están sometidos a controles de seguridade antes que se podan poñer no mercado. Por qué? Pois porque son produtos que, polo seu uso, pola súa natureza, xeran riscos para a saúde ou para a seguridade das persoas. E aquí hai moitísimos exemplos do máis trivial, do máis cotiá. Un ascensor. Un ascensor é un deses produtos que están sometidos a eses controis, a esa avaliación de conformidade con normas técnicas que ten que pasar o produto antes de que se poida poñer no mercado. Porque un ascensor, se funciona mal, obviamente, pois pode producir danos moi graves ou mesmo a morte das persoas. Un automóvil sería o mesmo. Os xoguetes dos nenos. Os produtos sanitarios. Hai moitísimos exemplos. Pois, cando nestes produtos
se introduce a inteligencia artificial, eses sistemas de inteligencia artificial automáticamente quedan clasificados como sistemas tamén de alto risco, por motivos obvios, porque se o produto que xa en sí mesmo ten eses perigos vai guiado de alguma maneira por inteligencia artificial, eses sistemas, lóxicamente, teñen que pasar tamén eses controis de seguridade para garantir que o produto non vai deixar de ser seguro por ter incorporada a inteligencia artificial. Entón, eso, xa digo, é moi fácil de entender. Entón, no regulamento, pois hai un anexo que ten pois toda unha serie, enunciadas unha serie de regulamentos da Unión Europea que se refiren a ese tipo de produtos nos que se introducen, cando se introduce a inteligencia artificial considerase de alto risco. E logo, o segundo caso, o segundo criterio, son outros sistemas de inteligencia artificial que presentan perigos non para a saúde ou a seguridade das persoas, senón para os seus dereitos. Para os seus dereitos. Entón, hai no anexo terceiro do regulamento, hai unha lista de ámbitos nos que a introducción da inteligencia artificial considérase que pode xerar eses riscos para os dereitos fundamentais e, polo tanto, eses sistemas tamén se clasifican como de alto risco. Aquí hai moitos exemplos que se poden dar. Por exemplo, a utilización da inteligencia artificial para facer perfis das persoas e determinar se poden acceder a determinados servizos. Ou a súa utilización no ámbito laboral para facer a selección dos traballadores nunha empresa, ou para determinar se os traballadores teñen dereitos a determinados beneficios, aumentos salariais, etc. Ou cando se utiliza no ámbito xurídico, cando se utiliza con fins de garantir o cumprimento do dereito, pois para detectar infraccións, por exemplo, se chega a utilizar algún día na xustiza para preparar as decisións dos xuíces. Todo ese tipo de supostos, en todo ese tipo de situacións, os sistemas de inteligencia artificial poden xerar riscos, neste caso, como digo, para os dereitos fundamentais. Poden xerar discriminacións, tratos discriminatorios encubertos, por exemplo, e por iso ese tipo de sistemas de inteligencia artificial clasifícanse tamén como sistemas de alto risco. Xa digo, neste caso, non por unha cuestión de perigos para a saúde ou a seguridade das persoas, senón porque poden verse afectados os dereitos fundamentais. Como digo, tanto nun caso como noutro, os sistemas de inteligencia artificial quedan sometidos a unha serie de obrigas que lles impón o regulamento e a un control, a unha avaliación de conformidade que ten que realizarse antes de que o sistema de inteligencia artificial se poña en funcionamento, se faga esa despregadura da que fala o regulamento. Aí poño nesa diapositiva un resumo breve de cales son eses requisitos que teñen que respetar este tipo de sistemas. Teñen que ter un sistema de xestión de riscos, de maneira que teñan a previsión de que ocorre cando os riscos que teñen se materializan. Teñen que ter tamén establecido un sistema de gobernanza de datos, porque os sistemas de inteligencia artificial, eso xa se viu, supoño, aquí nas ponencias anteriores, aliméntanse de datos, dun uso masivo de datos. Entón, hai que garantir a calidade deses datos de entrada, para que o resultado sexa bo. Teñen que contar cunha documentación técnica que permita a quen vai utilizar o sistema comprender como se ten que utilizar para que os resultados sexan correctos. Hai tamén unha obrigación de conservación de rexistros, que significa que cando se pone en funcionamento ten que haber un rexistro de como vai funcionando e das incidencias que se producen no seu funcionamento. Tamén hai unhas obrigas de transparencia e de comunicación de información aos responsables da despregadura do sistema. É dicir, quen produce o sistema ten que poñer ao día a quen vai utilizalo de como funciona, dos problemas que pode ter, etc. Logo hai tamén unha obriga fundamental de supervisión humana. Os sistemas de inteligencia artificial de alto risco nunca poden funcionar de maneira absolutamente autónoma. Ten que haber sempre unha persoa, un ser humano, que teña a capacidade de controlar o sistema e de desconectalo se funciona mal ou se hai o risco de que produza realmente algún tipo de dano. E logo tamén hai unhas obrigas de precisión, solidez e ciberseguridade, no sentido de que estes sistemas teñen que tamén teñen que estar feitos dunha maneira que funcionen correctamente, que non teñan fallos graves e, sobre todo, tamén que sexan seguros desde o punto de vista frente aos ataques cibernéticos, frente aos ciberataques, que poden tamén poñer en risco o correcto funcionamento destes sistemas. Como dicía antes, para garantir que os sistemas de inteligencia artificial de alto risco cumpren esas obrigas,
antes de poñerse en funcionamento, teñen que pasar unha avaliación. Unha avaliación de conformidade, que se chama, porque despois esas obrigas concretanse en normas técnicas, entón, despois faise unha revisión de que efectivamente cumpren con toda esa normativa. Este é un punto tamén que foi moi debatido na tramitación do regulamento, porque aquí é unha cuestión fundamental é quen fai esa avaliación. É fundamental, porque quen fai o control antes de que o sistema se poña en funcionamento. E aquí hai dúas alternativas. Unha é utilizar organismos externos de carácter independente, os chamados organismos notificados, que son organismos especializados en facer este tipo de controis que pasan que teñen que recibir unha acreditación de organismos estatais. E hai unha segunda maneira, unha segunda vía, que sería o procedimento que se chama de control interno, que significa que é o propio deseñador ou produtor do sistema de inteligencia artificial o que el mesmo garante que o sistema cumpre. El mismo fai a revisión de que o sistema cumpre. Como regra xeral, no caso dos sistemas do anexo primeiro, dos que afectan ou poden poñer en risco a saúde ou a seguridade das persoas, nese caso, o sistema de control xeral é o sistema de control externo. Ten que intervir un organismo independente de quen crea ese sistema de inteligencia artificial para garantizar que efectivamente cumpre os requisitos do regulamento. En cambio, cando son os sistemas do anexo 3, que na maior parte dos casos son sistemas que se van a utilizar no ámbito público, no ámbito do sector público, aí se permite, na maioría dos casos, o control interno, que sexa a propia administración ou a propia entidade do sector público que vai utilizar o sistema o que faga o control de que efectivamente cumpre a normativa do regulamento. É un pouco, en resumen, como digo, como funciona o réxime do regulamento para os sistemas de alto risco. Pero que pasa co resto dos sistemas? Que son, xa digo, os que afectan fundamentalmente o sector cultural. Os sistemas que non se consideran de alto risco, onde non hai afectación, en principio, pois, nin da saúde ou da seguridade das persoas, nin dos dereitos fundamentais. Que di o regulamento a ese respecto? A ver, nese caso, a regra xeral, como digo, é que eses sistemas quedan libres. Quedan libres, o que fai o regulamento un pouco é promover a elaboración de códigos de boas prácticas, de códigos de conducta, que de alguna maneira fagan que de maneira, pois máis que nada voluntaria, as obrigas que teñen os sistemas de alto risco ou parte desas obrigas se trasladen tamén a estes sistemas de risco medio ou de risco baixo. Esa é a regra xeral. Pero hai un caso concreto, hai uns casos concretos en que os sistemas de inteligencia artificial, aínda que sexan de baixo risco ou de risco medio, teñen que cumprir certas obrigas. O primeiro caso é os sistemas destinados a interactuar con persoas físicas. Calquera sistema de inteligencia artificial que trate directamente coas persoas, con usuarios finais, por ese solo feito, ten que respetar unhas obrigas básicas de transparencia. A obriga fundamental de transparencia é advertir que é un sistema de inteligencia artificial. Falábase antes do tema dos chatbots, dos sistemas de inteligencia artificial que se utilizan máis que nada para dar información ás persoas. Deses sistemas de inteligencia artificial, en principio, non se poden derivar danos inmediatos. É certo que se a información é incorrecta, pois sí pode haber uns presuizos, pero en principio non van ser uns presuizos graves. Entón, eses sistemas, os chatbots, en principio, serían sistemas de baixo risco. Pero xa digo, como son sistemas que interactúan directamente coas persoas físicas, cos seres humanos, coas persoas normales, con usuarios finais, teñen a obriga de transparencia de advertir que son máquinas e non seres humanos. Outro caso, este é o que afecta máis directamente o ámbito cultural. Os sistemas que xeran contido sintético de audio, imaxe, vídeo ou texto. Os sistemas que crean de maneira artificial contidos que se poden confundir coa realidade, no caso da imaxe, ou que son creacións que poden ser equivalentes a que fai unha persoa. Aí tamén se impón a obriga de transparencia, no sentido de que cando eses contidos son xerados directamente polo sistema de inteligencia artificial e se poñen a disposición do público, teñen que advertir que son contidos xerados artificialmente, para evitar as confusións. Claro, a ver, aquí hai que tamén facer un matiz.
o regulamento fala de contidos, o que chama ultrafalsificacións, contidos xerados artificialmente que se poden confundir coa realidade. E por iso hai a obriga de facer a advertencia. Cando se fai un uso artístico ou non artístico e se fan modificacións sobre o contido xerado pola inteligencia artificial, esa obriga de transparencia decae, porque aí o responsable final é quen fai as modificacións sobre o producido pola inteligencia artificial. Entón, insisto, as regras do regulamento refírense aos casos en que directamente o producido pola inteligencia artificial ponse a disposición do público. Non os casos en que se utiliza como unha base que despois se modifica e que dá lugar un resultado final que non é o que produciu a inteligencia artificial. Entón, eso hai que telo en conta para tamén graduar un pouco ata que punto se aplica ou non esta obriga. E logo hai outro caso tamén que foi o que quedou, o meu modo de ver, pois peor regulado neste regulamento, que o tema dos modelos de inteligencia artificial de uso xeral, o famoso chat GPT, A ver, aquí cal foi o problema? Pois é un problema que é moi curioso, é moi ilustrativo de como funciona a relación entre o dereito e a tecnoloxía. O problema do dereito é que moitas veces vai detrás da tecnoloxía, porque facer as normas, tomar decisións xurídicas, sempre leva un tempo, inevitablemente leva un tempo porque hai que pensar as cousas. E a tecnoloxía, pois moitas veces arrasa con todo e tira para diante. Entón, cando empezou a elaborarse este regulamento, non existía, ou polo menos non estaba a disposición do público o ChatGPT famoso. Entón, ninguén pensou en facer nada en relación co ChatGPT porque non existía. E a medida que se foi elaborando o regulamento, que se debateu no Parlamento Europeo, apareceu o tema dos modelos de inteligencia artificial de uso xeral. Entón, houbo que introducir, así, deprisa e correndo, algunha regulación para este tipo de sistemas. Entón, por iso digo que esta parte do regulamento non quedou moi ben construída. Non quedou moi ben construída porque foi unha realidade que apareceu durante o propio proceso de elaboración do regulamento. De que estamos a falar cando falamos destes modelos de inteligencia artificial de uso xeral? O regulamento define este tipo de modelos como modelos de inteligencia artificial, incluídos os adestrados cun gran volume de datos, utilizando autosupervisión a grande escala, e aquí está o interesante, que presentan un grao considerable de generalidade e son capaces de realizar de maneira competente unha gran variedade de tarefas distintas. O que caracteriza estes modelos de inteligencia artificial é precisamente iso. Por iso se chaman de uso xeral, porque se poden utilizar para facer múltiples tarefas de tipo moi distinto. Non son, a diferencia de outros sistemas de inteligencia artificial, sistemas especializados, dicía antes, pois se introducimos inteligencia artificial nun automóvil para facer un automóvil autónomo, ese sistema de inteligencia artificial é moi focalizado a unha tarea concreta. Pero os modelos de uso xeral non, serven prácticamente para calquera cousa. Entón, iso é o que os caracteriza. E ademais teñen esa outra peculiaridade de que son adestrados coa utilización dun volumen de datos absolutamente xigantesco, absolutamente enorme. Entón, a estes modelos de inteligencia artificial de uso xeral, en principio, o regulamento ponlles dúas obrigas. Por unha parte, obrigas aos proveedores en materia de información e documentación, o que dicíamos antes nos sistemas de alto risco, que informen debidamente a quen van utilizalos de cales son os requisitos, as limitacións que teñen os sistemas, etc. E outra cosa moi importante, isto tamén afecta ao ámbito cultural, a obriga que é obvia, por outra banda, de respetar os dereitos de autor. Porque o problema que ten o adestramento destes sistemas cunha utilización absolutamente masiva de datos é que moi posiblemente non se respeta absolutamente nada. Non se respeta nada. E por iso o regulamento pois, recolle explícitamente que estes modelos teñen que respetar no seu adestramento os dereitos de autor, os dereitos de propiedade intelectual. E logo, ademais, hai outra cuestión que cando son os sistemas os modelos de inteligencia artificial de uso xeral máis masivos, os que se adestran con unha utilización máis grande de datos, ademais hai unha obriga de poñer en coñecemento da propia Comisión Europea, das autoridades da Unión Europea, a súa introducción no mercado da Unión para que haxa un control das autoridades sobre este tipo de sistemas. E vou rematando, e así quedan uns minutos para preguntas e para debate.
Para que todo isto funcione, para que todo este sistema funcione, o regulamento prevé pois toda unha parafernalia, toda un entramado de tipo organizativo, tanto dentro das institucións da propia Unión Europea como no ámbito de cada Estado. Concretamente, o regulamento prevé que dentro de cada Estado ten que haber unha autoridade competente en materia de supervisión da inteligencia artificial. Isto é un tema que para nós ten especial interese porque a Axencia Española de Supervisión de Inteligencia Artificial xa está creada e ten a sede en Galicia, ten a sede en Coruña, precisamente. Esta é a axencia que se vai encargar en certos ámbitos, non en todos, pero en algúns ámbitos, de supervisar o cumprimento das regras deste regulamento da Unión Europea. Pero aparte de ter esas funcións de supervisión do cumprimento da regulación, ten tamén funcións, podemos dicir, de alfabetización en materia de inteligencia artificial, de promover entre a cidadanía, entre a poboación en xeral, o uso responsable destos mecanismos, destos sistemas de inteligencia artificial. En esa medida, o feito de que teña sede en Galicia, pois é especialmente interesante porque cabe esperar que teña unha interacción especialmente cercana con todo o sistema de inteligencia artificial, tanto dende o punto de vista empresarial como dende o punto de vista investigador que temos aquí na comunidade autónoma. E vou rematando xa, como digo, para deixar algúns minutos para os comentarios o debate, facendo un pequeno balance desta regulación da Unión Europea. En principio, o enfoque que adoptou a Unión Europea para regular a inteligencia artificial é un enfoque que parece acertado e prudente, porque xa vos dicía ao principio que a idea é regular porque hai que regular, porque consideramos necesario regular a inteligencia artificial, porque efectivamente ten riscos, pero sen excederse, sen facer unha regulación tan asfixiante que de alguma maneira pois frene o avance tecnolóxico nun ámbito onde temos un certo atraso con respecto aos nosos competidores. O regulamento si ten un defecto que non se pode ocultar, é que é unha norma, claro, como pasa coas normas técnicas, eso ata certo punto é inevitable, é unha norma moi complexa e que vai ser difícil despois aplicala, precisamente por esa complexidade. Pero, sobre todo, o gran problema que ten, como vos dixen antes, a regulación da tecnoloxía é que non sabemos canto vai aguantar isto. Porque, que ocorre? Que a tecnoloxía vai rapidísima. En calquera momento poderán xurdir avances que non podemos imaginar agora e que poden deixar toda esta normativa completamente obsoleta. Pero algo hai que ter, polo menos para comenzar a ter un marco normativo que nos diga nesta materia de inteligencia artificial que o que non se pode facer, que o que sí se pode facer e como hai que facer determinadas cousas. Pois moitas gracias pola vosa atención e quedo a voso dispor. Moitas grazas por esta exposición tan necesaria, creo, que sempre oímos falar destas cousas e nunca temos moi claro cal é exactamente de que se está a falar, non? Ou cales, digamos, non temos concreción sobre as cousas. Lemos noticias de prensa, oímos xente que critica, que desde un punto de vista ou doutro, pero esta información creo que nos sitúa ben no terreo. Temos tempo ainda para unhas preguntas, temos uns minutos para poder facer algunha pregunta. No. Quen decide, cando se crea unha ferramenta, digamos, quen a clasifica como ten que facelo a persoa que produce, hai unha institución que o verifica, o creador ten que informar a alguén, como se decide, sobre todo, no que está prohibido eu creo que máis ou menos está claro, non? Pero entre o permisible, máis ou menos permisible, e o permitido, como se clasifica eso? Sí, no, eso ten que ser o propio produtor, o deseñador ou o produtor do sistema de inteligencia artificial. As prácticas prohibidas, esa parte do regulamento xa está en vigor. Se a alguén se lle ocorre facer un uso dese tipo de inteligencia artificial, pode ser sancionado. E as sancións que prevé o regulamento son realmente moi fortes, son de millóns de euros, precisamente para desincentivar, sobre todo, que as grandes empresas poidan ter ese tipo de ideas ou de ocorrencias. Entón, esa parte é directamente aplicable. Na outra parte, nos sistemas de alto risco, o mesmo. As regras de clasificación están no regulamento, na normativa de desenvolvemento do regulamento, e logo as empresas teñen que comprobar, efectivamente, se entran ou non neses supostos. Entón, son as propias empresas.
as que teñen que ver. Outra cousa que non dixen, isto aplícase cando, como eso sí que o dixen, cando son produtos que teñen vocación de levarse ao mercado. Cando é inteligencia artificial, digamos, só de investigación, que se fai só con fins de investigación, non entra nas prácticas prohibidas, sí, claro, eso sí. Pero as regras dos sistemas de alto risco, se trata soamente de desenvolvementos que se fan con fins de investigación e que non teñen a intención de colocarse despois directamente no mercado, aí non hai que pasar por toda esa regulación. Pero unha empresa sí. A ver, non é moi difícil saber cando se entra ou cando non se entra no regulamento, porque o regulamento ten dous anexos, o anexo 1 e o anexo 3, onde aparecen moi ben delimitados os tipos de sistemas de inteligencia artificial que se consideran que entran nun caso ou noutro. Entón, non é moi difícil. Por lo dicía antes, no caso do anexo 1, son todos os produtos que xa están sometidos agora a controis de seguridade antes da súa entrada no mercado. Entón, calquera empresa que produce ou que diseña un deses produtos sabe perfectamente que se quere introducir inteligencia artificial, o sistema de inteligencia artificial é de alto risco. E aí non hai dúbida ninguna. E os sistemas do anexo 3 tampouco é moito problema, porque son sistemas, a maioría deles, que se utilizan no ámbito, xa digo, público, no ámbito das administracións. E aí, probablemente, o que vai ocorrer, e xa está empezando a ocorrer, é que as propias administracións públicas, como fixo aquí a Administración Autonómica, acabe facendo unha normativa interna que sexa incluso mesmo máis rigurosa que o propio regulamento da Unión Europea, que estableza garantías adicionais. Entón, desde ese punto de vista, non vai haber moito problema. É máis preocupante a cuestión dese equilibrio que non está moi ben definido ás veces no regulamento entre os casos en que o control o fai un organismo externo independente con todas as garantías en os casos en que se deixa que sexa a propia empresa que diga que cumpre. Eso é máis problemático. Pero cando se entra ou non no regulamento, eso eu penso que está bastante claro. Sí. Eu tiña varias preguntas porque isto é algo que me plantexa moitísimas dúbidas e aparte non teño ningún coñecemento no ámbito do dereito, non? Pero empezando pola fundamental. Eu entendo que este regulamento condiciona a actuación a futuro de empresas europeas actuando en Europa, non? Pero a miña pregunta é, si OpenAI incumple flagrantemente este regulamento ou DeepSeek ou quen sexa empresas non europeas, a Unión Europea vai ter algunha facultade ou vontade de impedir o funcionamento deses dispositivos no marco da Unión Europea? Porque claro, se non a efectos prácticos, pues, a utilidade desto a ese nivel sería cando menos moi relativa. A segunda, vostede facía referencia a que unha das cousas que quedan prohibidas ou moi acotadas é a trazabilidade e legalidade no adestramento deses sistemas, non? Eso funciona con carácter retroactivo, o sea, quero dicir, é a futuro ou se eu podo demostrar que determinada empresa durante os X anos anteriores á aprobación do regulamento pois non ten esa trazabilidade ou fixo adestramentos sin autorizacións pertinentes con determinado tipo de datos, eso pode ter consecuencias. E a terceira e última, a mí é unha cousa que me preocupa moito e onte, bueno, 3 persoas especialistas no tema da voz facían referencia a isto, que non haxa posibilidade tecnolóxica hoxe de discernir se unha voz é natural ou creada artificialmente. Entón, a regulación da clonación de voz no regulamento que tipo de catalogación ten, non? Porque é evidente que despois o que será ilegal é o uso fraudulento que ti fagas da usurpación, porque é unha usurpación, o intento de usurpación da identidade dunha persoa, por exemplo, ou o dano a imaxe dunha persoa cando se utiliza unha voz clonada intentando facer que unha persona dixo algo que non dixo, por exemplo, non? Pero eso a nivel do regulamento como se aborda? Son preguntas moi interesantes as tres. A primeira, xa o comentei, o regulamento aplícase a calquera sistema de inteligencia artificial que se introduce no mercado europeo. Da igual onde estea producido. Entón,
en principio, vamos, así está establecido, se calquera desas grandes empresas quere colocar os seus sistemas de inteligencia artificial na Unión Europea, ten que pasar por estas normas necesariamente. Outra cousa é, claro, que cando son sistemas de inteligencia artificial que funcionan online, que funcionan de maneira virtual, que non se introducen físicamente en produtos que estén, digamos, presencialmente aquí, o control é moi difícil, evidentemente. Se funcionan desde servidores que están fora da Unión Europea, a Unión Europea ten moi poucas posibilidades de controlar iso. Pero iso pasa en xeral con toda a cuestión de como se fai o control do cumprimento de regras en Internet. Por qué? Porque non temos unha normativa internacional, eso tenían que ser pues, un convenio internacional que regule o uso da Internet. Entón, cando os sistemas están aloxados en servidores fora da Unión Europea, aí o control é prácticamente imposible. Pero cando son produtos físicos que se introducen no mercado europeo, aí non hai problema, porque se non teñen o marcado CE que teñen pois todos, este micrófono a un televisor. Entón, se son produtos físicos que se introducen no ámbito, no mercado europeo, aí dá igual de onde veñan, é exactamente o mesmo, aí teñen que pasar por o regulamento. O problema, xa digo, o problema está na Internet. E a Internet non ten regulación global, porque para iso tenían que porse de acordo aos distintos estados e facer un convenio internacional sobre regras do uso de Internet. Eso non existe. Ese é o gran problema. A segunda pregunta era a do... Cal era o de... Como? Sí. O tema da aplicación... Sí. A ver, eso tamén está previsto no regulamento, porque o regulamento, ademais de ter esa regulación que dixen antes da súa entrada en vigor progresiva, ten tamén unha regulación de como se aplica os sistemas de inteligencia artificial que xa están introducidos no mercado. A ver, se o sistema de inteligencia artificial creouse antes e se pon agora no mercado, entra no ámbito do regulamento claramente. Pero o problema é cando son sistemas de inteligencia artificial que xa están no mercado e que non pasaron polo regulamento. Entón, aí o que fai o regulamento é establecer unhas regras de a partir de que datas, unhas regras bastante complexas, os sistemas de inteligencia artificial que xa están en funcionamento teñen que adaptarse ao que establece o regulamento. Pero eso está previsto, esa cuestión está prevista. E logo, a terceira cuestión, o da voz, o da clonación da voz. Eso entra dentro da produción de contidos artificiais de audio. Polo tanto, cando se clona unha voz, se xera esa voz artificialmente, esa voz é unha voz humana, polas regras do regulamento é obrigatorio advertir que esa voz é xerada sintéticamente e que non é unha voz real. Se está clonando de maneira, digamos, ilegal unha voz e non se advirte efectivamente que se está a facer e se están pois, tomando rasgos da personalidade dun suxeito con usos fraudulentos, eso pode entrar xa en tipos delictivos. Eso xa pode entrar en tipos delictivos, xa é outra cuestión. Pero xa digo, o tema da voz, cando se xera un contido artificial de audio tamén, non só de imaxe, tamén de audio, utilizando inteligencia artificial, o regulamento impón esa obriga de transparencia, de que hai que advertir que esa voz é xerada artificialmente. Entón, eso sí que está contemplado, de alguna maneira, no regulamento. Cal é o problema da voz que xa se falaría aquí? Claro, que a protección xurídica da voz como rasgo da personalidade, como trazo da personalidade ou como dato de carácter, eso sí que non está moi ben construído xurídicamente. Pero aínda que non estea ben construído xurídicamente, insisto, polo menos o tema da creación artificial de voz está protexida pola necesidade de advertir que é sintética. E xa digo, despois, se se fan usos fraudulentos da voz, pois para fins delictivos, eso está coberto, pero está coberto polo Código Penal, obviamente. Claro, como se fose... A ver, eso é o mesmo que pasou cando tivemos este caso en que se falsificaron mediante inteligencia artificial imaxes de nenas para poñelas desnudas. Iso é tamén outro caso que co regulamento de inteligencia artificial a xeración desas imaxes artificiais obrigaría a advertir que as imaxes están xeradas artificialmente. Pero neste caso concreto, polo tipo de uso, eso é un delito. Entón xa non é cuestión do regulamento, é que xa entra no Código Penal. Se alguén clona a miña voz para, utilizando a miña voz, pois, imaginadevos, pois facer negocios como se fose eu, facer contratación telefónica que se pode facer coa voz ou cosas desas, pois está cometendo un delito de estafa. Entón, quero dicir, eso é un delito xa do Código Penal.
Entón, eso xa non é cousa do regulamento. O regulamento que sí protexe é frente a esas ultrafalsificacións que se chaman, esas creacións artificiais que non son distinguibles da realidade. Neses casos, é a obriga de transparencia. Hai que advertir que o contido foi xerado artificialmente. Eso é o que di o regulamento. Moi ben, pois moitas grazas, porque xa estamos nos límites do tempo, así que imos deixar esta... Pero creo que foron moi ilustrativas todas as explicacións que os deu así que moitas grazas. Moitas gracias. Ben, pasamos xa á última actividade deste simposio, que é unha mesa redonda sobre... Aquí xa non hai presentacións, entón podemos acender as luces do outro... Unha mesa redonda sobre os problemas da intelixencia artificial na súa afectación, en como pode afectar dos problemas, dos riscos ou oportunidades, quen sabe, que pode presentar para determinadas profesións. Entón, pois, para iso, pois, hai que contar coas persoas que están aí e que saben. Pide, xa, por favor. Por iso contamos, pois, con, bueno, pola orden que están aquí no programa, que estaba Gaspar González Somoza, que é... Sí. Que é dobrador, sí. Poñedevos, porque irades. Eu poñeme na esquina, despois vos poñedevos co que irades. Non hai, podemos apagar as pantallas. Pero arrechegámonos, non? Pero pegámonos un pouco máis, non? Que estamos separadas as cadeiras. Non, eu na esquina estuve. Pero... Así, veña. Aquí a mesa é grande, así que podemos espallarnos un pouco, podemos distanciarnos un pouco. Mira. Vale, pois como dicía, bueno, pola orden que tiñamos aquí, que non significa nada, simplemente foi posta desa forma, Gaspar González Somoza, que é o director de dobraxe, dobrador, licenciado en Filoloxía Galega, tamén, o sea que coñece ben esta casa. Despois está, bueno, Beatriz Fariñas, que é a presidenta da Asociación Galega de Traductores e Intérpretes, Isabel Blanco, que é actriz moi coñecida, que ademais é a delegada en Galicia da Fundación AISG, que eu sempre con este un nome así un pouquiño, pouco non, para min é pouco fácil de recordar, simplemente vou poñer aí, que é unha fundación que está destinada, por menos na súa función, á protección, a cuestión dos dereitos de imaxe, non, en cuestión relacionadas cos dereitos de imaxe das actores e actrices, e Belén Leal, que é a decana do Colexio de Xornalistas de Galicia, que ademais, menos con Beatriz Fariñas, coas demais, tuve a fortuna de encontrarme en algúns outros momentos, colaboraron en proxectos comuns, en proxectos do ILGA, ou en proxectos, en proxectos relacionados co Instituto da Lingua Galega, coa lingua galega, con cuestións de voz e con cousas deste tipo, e, polo tanto, que estaba moi satisfeito, moi agradecido de estar outra vez convosco aquí, que además deu ser a casualidade de que son, pois, esos representantes de asociacións moi recoñecidos. Con Beatriz non tiven aínda a ocasión de colaborar, pero todo se andará. E hoxe están aquí todos, non ocupo máis tempo, están aquí para facer unha versa, porque eu propuxenlles que fose máis unha conversa que unha especie de exposición, non? É dicir, no canto de expoñer tal que veíamos por unha serie de temas que pode ir sacando eu, podedes ir sacando vos, ou podedes intervir, non? Que todos os asistentes tamén podes en calquera momento podes levantar a man e dicir que pasa con esta cuestión, non? Todas as preguntas, algunhas ao mellor son máis orientadas a unhas persoas, a unhas profesións que a outras, é dicir, nós aquí estades máis ben, digamos,
falando de como afecta as tecnoloxías no ámbito das profesións, que comentabas outros días en Embarro, poñía 4 ou 5 fotografías, non? Unha xornalista, un dobrador, bueno, e outros creadores, un diseñador gráfico, etc. E dicía, que teñen en común estas persoas? Entón, dixemos, pois que van perder o seu traballo. E dixo, no, que perderon xa o seu traballo, que estaban sacadas dunha noticia do Guardian, non? Bueno, as vosas profesións son desas que se consideran ameazadas ou polo menos que postas en certo risco polas aplicacións da inteligencia artificial e, polo tanto, estamos aquí un pouco para falar disso. Pero ben, vamos a empezar por algo máis positivo, non? A ver, que posibilidades vedes vos de utilizar a inteligencia artificial como ferramenta ou como un recurso dentro das vosas profesións? Se podedes empezar, non sei quen queirades, Empezarei eu logo. Pois, Porque, claro, para xornalistas, para empezar, a inteligencia artificial é un dos temas que protagoniza o noso traballo, xa non a ferramenta, senón un punto de inflexión moi evidente, non só para nós, senón para todos e todas, que hai que contar. E é verdade que se están utilizando palabras xa grandes tamén para definir o que supón pro xornalismo, que ven dun tempo no que a chegada de internet xa supuxo un cambio moi relevante, non só na nosa maneira de traballar, senón tamén niso que chaman os modelos de negocio dos medios de comunicación, que se xuntou, como sabedes, coa gran recesión e que produciu, e xa inevitablemente nos imos tamén os riscos, unha precarización moi importante na nosa profesión. Un dos problemas non é que xa que a inteligencia artificial poida facer que perdamos o noso traballo, e que hai moitos periodistas que xa perderon o seu traballo, pero identificando tamén e tomando o exemplo co que supuxo a irrupción de internet, as oportunidades. En primeiro lugar, isto xa non é nin opinable. O que temos que opinar, o que temos que debater e o que temos que decidir é como utilizamos, con que límites, con que regulamentos, con que obxectivos, pero que isto vai ser, xa é, parte da nosa vida, da nosa maneira de traballar, creo que xa temos que aceptalo, non simplemente. No ámbito do xornalismo, pois sí, ten moitísimas aplicacións, hai moitas que xa se están utilizando en medios, que teñen máis ben que ver coa personalización, coa distribución, pero tamén, pois, en fin, cuestións que teñen que ver coa corrección de textos, por exemplo, simplemente, ou coa axuda e o apoio en tarefas tan tediosas en as que os xornalistas temos botado tantas horas das nosas vidas, como a transcripción de entrevistas, para que necesitamos ferramentas que nos axuden a transcribir entrevistas en galego de maneira adecuada, que hai que repasarlles moito, non? Pero por suposto, as posibilidades de traballar con grandes volumes de datos, de poder analizalos, utilizalos de diferentes maneiras. O que pasa que eu creo que a inteligencia artificial chegou tamén para sinalar as nosas eivas, as nosas vergonzas, os problemas que xa tiñamos, non só no xornalismo, senón noutros ámbitos, antes de que esta tecnoloxía disruptiva, revolución, hiperrevolución, xa se esgotan as palabras case para definir o que está facendo, supoñen. E entón eu creo que hai que falar de tecnoloxía e hai que falar de cousas moi vellas que ás veces tiñamos esquecidas, unas que ás veces non reparábamos abondo, que non cambian, malia as tecnoloxías que vayan chegando, e nas que ás veces non poñemos atención suficiente. No caso do xornalismo, pois son os procedementos, son os códigos deontolóxicos, son todo aquilo que fai do xornalismo e non outros contidos, e que algo que ten que ter desde logo moi presente calquera profesional e que hai que explicarlle tamén á sociedade, non? Para entender que é xornalismo e que non, que contidos teñen determinados valores e que contidos non. Que é unha ferramenta que pode apoiar e mellorar o traballo xornalístico, desde logo, pero como todas as ferramentas, pode ser utilizada nun sentido ou no outro, e estamos nun momento no que, por unha banda,
todos temos a sensación de que chegamos tarde xa, e sí, chegamos tarde, pero tamén estamos, ia dicir nun momento, non, estamos nun cambio continuo e tan acelerado que se cadra está ben pensar no que cambia, pero tamén no que non cambia, e no que sí nos vai seguir acompañando ao longo de todo este proceso. Quela. Non sei se se escoita así. Delle, creo. Oides, verdad, polo micro. Vale. Pois, para as traductoras, en realidade, a inteligencia artificial non nos trouxo nada demasiado revolucionario, porque, bueno, no ámbito da traducción, as ferramentas tecnolóxicas existen dende hai moitas décadas e a traducción asistida, que como se denominaba ata esta irrupción da IA para todo, que parece que ata elevar a persiana cun botón xa é IA. Bueno, pois en traducción, tamén a traducción asistida existe dende os anos 50, primeiro estaba baseada en normas, despois en estatísticas, despois en redes neuronais e agora en inteligencia artificial xerativa. Entón, para nós non é excesiva revolución, nin a súa incorporación, nin a ameaza coa desaparición da profesión, porque, de novo, levannos ameazando con isto décadas, polo que sexa, aquí seguimos. Polo pouco que puiden escoitar nos relatorios desta tarde, saquei en claro unha cousa, que é que pode avanzar moito a tecnoloxía, pero as persoas seguen sendo imprescindibles. Pode ser que as nosas funcións cambien un pouco ou máis, dependendo da nosa propio criterio e tamén da evolución tecnolóxica, pero parece complicado a curto e atreveríame a decir que a medio prazo que poidamos ser reemplazables. Entón, nese sentido, pois nós, dende o noso escepticismo, estamos bastante tranquilas. Por suposto, o uso de ferramentas tecnolóxicas sempre facilita o traballo, levanon facilitándono décadas. A cuestión, no noso caso, ou as dúbidas deontolóxicas residen en de onde parte ese uso. Coa traducción asistida, polo xeral, somos as traductoras as que facemos uso desa ferramenta e aplicamos segundo os nosos criterios. Para nós o problemático da introducción da IA está sendo que hai unha imposición por parte das clientas, en xeral, das empresas que nos contratan, hai unha imposición desa tecnoloxía e cuns criterios que aí sí, quizáis non encaixan de todo coa deontoloxía da nosa profesión. Entón, aí reside principalmente o problema, a ameaza ou o risco que nos llevemos a IA, pero, sen dúbida, a evolución tecnolóxica sempre é positiva e beneficiámonos moito dela, por suposto. É diferente, claro, cando se utiliza, digo que é distinto porque cando falamos de digamos, tecnoloxías de lingua escrita, sobre todo, non? No caso vos, bueno, vos tamén os intérpretes, tamén esta cuestión da voz aí, non? Pero, claro, cando falamos da imaxe dos actores, actrices, da actuación, aí, que medida vos pode afectar a vos? Creo que a cousa é un pouco diferente aí. A cousa, claro, boa tarde. Moitas grazas polo convite. Eu aquí participo en calidade de actriz, máis como delegada de AISGE, entón o caramelo case envelenado, porque teño que falar en representación da miña profesión, dunha das miñas profesións, porque me dedico a moitas cousas, querendo vivir en Galicia teño que dedicar a máis cousas, pero aquí estou en condición de actriz. Pero tamén como delegada de AISGE. Entón, eu sí que tiña unha pequena intervención moi desde a alma escrita porque precisamente é o noso patrimonio sentimental que está en xogo, é o noso ADN, é a nosa alma. Todo eso, cando alguén desaparece, non? Algún familiar ou unha persoa moi importante que os anais da historia ou cubriron ou non o seu paso pola vida, pola nosa historia, nada queda desa persoa. Quen sabe, o mellor algún día a IA é quen, parece brutal o que vou dicir, pero é quen de quedar con ese acervo, con esa riqueza, é trasladado a algo
empíricamente moi interesante para mellorar a humanidade, non? O que pasa que estou no dicindo e ao mesmo tempo é super brutal, porque claro, será noutra era cando os nosos cerebros consigan avanzar ao tempo que as tecnoloxías. E iso está sendo moi difícil en xeral. Eu tiña unha intervención escrita e pensada, máis que nada, para falar con esa dualidade, desde min e desde a Isque. Entón, cando unha actriz fala, non fala só coa súa voz. A miña é moi característica en particular, non? Entón, sei que ten cores moi concretas e parecese moi pouco a unha IA. Pero, bueno, aí Gaspar xa despois xa fala dunha técnica que eu non teño da que carezo. Pero, bueno, cando unha actriz fala, non fala só a súa voz, fala unha memoria, fala un ADN, fala unha cadencia herdada, fala o teu territorio, a terra, o lugar, entendendo terra como lugar, non? Donde ti pois, te foches criando. A voz, o corpo e a emoción son o noso instrumento, sí, pero tamén son efectivamente o noso patrimonio cultural, non? E cando ese patrimonio entra en contacto coa inteligencia artificial, pois xorden preguntas moi importantes, urxentes e ás veces tamén incómodas, non? Eu son galega e como galega sei o que é unha lingua minorizada e como a miña primeira lingua foi o suizo alemán, tamén é unha lingua minorizada. Sei que esas dúas linguas son tan vulnerables como potentes. O galego, como idioma, está representado por unha poboación mundial que é unha potencia sentimental. E isto, romanticismos á parte, estou moi segura disto, porque os galegos da diáspora relacionanse entre sí, sen importarlles a súa procedencia social, económica ou demais. Entón, iso hai que rentabilizalo para todas estas cousas, non? Entón, esa sensación de ser vulnerables, que o somos, pero que somos potencia tamén, esa forza hai que poder aplicala á inteligencia artificial máis que nada porque tantas entradas, tanta representatividade, co cal deberíamos de facer moita forza. Pero, claro, é que eu acabo de entrar neste simposio hai 1 hora e media, escoitei os intentos que se están facendo e vexo de repente viña con unha idea tan bonita e tan clara de querer pois tratar de facer todo o que estea na nosa man, eu na miña privada como actriz, por outro lado, en AIS, que estás legislando, estás representando os actores e os intérpretes a nivel europeo e a nivel mundial nas organizacións que están para iso e defendendo ante os tribunais os nosos dereitos, pero claro, cada día é unha casuística nova e cada día hai valeiros legais onde de repente ninguén intercediu e o silencio acaba por demostrar que poden as grandes empresas aproveitarse. En todo caso, de repente poden reaccionar pagando o silencio. É dicir, autores que os desprovén das súas obras, é dicir, utilizan, empregan as súas obras para facer datos, bases de datos da inteligencia artificial, pasou en Estados Unidos, entón pagaron moitísimos cartos para mercar o silencio. Porque claro, ti como individuo estás desprotegido completamente. Non vedes, eu teño unha tendencia para liarme, por iso quería ler isto e deixarme de divagar. O galego, fronte á IA, ten os seus riscos, pero tamén ten as súas oportunidades. Entón, a IA aprende do que lle damos, non? E se non lle damos galego, non saberá falalo. Se non o incluímos en contidos audiovisuais en galego, non o xerará. E se non o defendemos, ese noso espazo, outros ocuparano, outros idiomas, outras culturas. Por iso, este momento é crucial. A inteligencia artificial para reproducir linguas, sí, pode reproducir linguas, sí, pero tamén pode silencialas, que é o que se estivo falando aquí, dos intentos, e que somos moi pequeniños. Pero, bueno, hai que sacar peito. Pode reforzar a castelanización se non hai datos suficientes. O estábamos dicindo, non? Pode substituir voces, pode imitar acentos e pode inventar galego, porque xa nos pasa a diario que a mellor estamos
facendo algún tipo de consulta e falache unha cousa e diste, mira, non me estás falando en galego, Entón, non, perdón, claro, é que non... Vale, entón é que faltanlle datos, non? É teísta completamente, por exemplo, o ChatGPT é teísta, por poñer un exemplo, non? Pero, ben, en que nos pode axudar? Pois a subtitular, ao mellor dunha forma moi demasiado mecánica, pero para iso estamos nós. O factor humano será sempre insustituible. O sea, o filtro noso empírico e de formación axudaránnos sempre a que isto non vai a unha cousa escrita, non sei, nun documental que fixen sobre María Casares, Valle Inclán, traducironmo como Valle de Val. É un exemplo para escenificar a ridiculez, non? Do que pode facer a IA con todo o seu razonamento implícito, pero claro, o humano sempre pode desmontar, non? Pode servir para traducir, como acabamos de ver, pero que nunca será substituído por o humano pola máquina, restaurar películas, incrementar a accesibilidade, facilitar que haxa contidos audiovisuais en galego. O debate é tecnolóxico, obviamente, pero é ético, fundamentalmente. Se estamos todos con moitísimo medo é porque temos moito medo a que a nivel internacional a ética non estea representada nos organismos que ten que estar representado, non? É cultural, é político, no bo sentido. É político no bo sentido de que a nivel político podes facer moitísimas cousas con protocolos éticos para que estén os nosos contratos protegidos. Entón, bueno, se nun momento dado se emprega algo, estará porque nas cláusulas do contrato consta que estamos protegidos por voz, por a nosa imaxe, por os movimentos incluso. Ben, entón, o galego só existirá se queremos que nos que exista. Entón, a batalla dos dereitos artísticos pasa hoxe en día pola nosa voz, polo noso corpo, pola nosa imaxe. A IA, por exemplo, pode sintetizar a nosa voz en segundos, pode replicar unha cara, pode reconstruir un corpo, un xesto ou calquera cousa que fagamos, pero incluso pode clonar a interpretación de hai 20 anos de alguén facéndolle facer cousas que nunca fixo. Pero unha interpretación nunca é un dato técnico, é unha creación intelectual, é unha obra, e como tal está protexida. E aquí, claro, entra precisamente a miña función dentro de AISGE, non? Como delegada de AISGE e de Fundación AISGE, pero tamén como actriz, que levo diante das cámaras pois bastantes anos, non tantos como me gustaría, pero levo, a interpretación non é unha materia prima para adestrar e empregar libremente, non é reutilizable sen permiso, non é clonable sen contrato, e por iso, claro, estamos hoxe aquí, entre outras cousas, non? Para lembrar que as tecnoloxías novas, claro, aluden a realidades novas e precisan dereitos novos, pero cada día está cambiando todo o tempo. Entón, eso parece que xenera un agobio considerable na xeración de legislación para protexernos, porque vai demasiado depresa, non? É como que non se dá legislado a tempo, ese é o problema, non? A disyuntiva. Pero o que sobre todo se precisa é algo completamente de vello. O respecto de vello, o traballo, a creación, a firma artística e a autonomía das actrices e dos intérpretes. Obviamente, a interpretación artística natural, humana, nos que en AISGE acabamos de, despois de 4 anos, intentar conseguir facernos coa Sala Iago, queremos que eso sexa un espazo para a creación artística. Máis aló dun cinema, que foi un cinema, xa se verá se se pode programar cinema e máis teatro, porque eso depende moito de que teñas money, e ao mellor non temos money, entón, pero desde logo que si se vai ser un espazo para a creación artística, onde a xente poida ensaiar as súas obras e onde a xente poida representar obras, porque iso vai ser realmente a futuro un luxo. As interpretacións, o que pasa que van ser menos
porque a xente da pé estará empregando todo aquilo que pode conseguir a carta. Porque sair da casa é caro, porque ese é outro tema económico, entón o ter as posibilidades todas ti aquí ao lado, non? Iso fai que por iso se ten que legislar tanto, non? Despois, con respecto ao papel de AISGE, non? Por iso teño este papel, o papel de AISGE, o papel que podría xogar Galicia en todo isto, pois, desde Galicia estánse defendendo tres cousas moi claras, non? O consentimento expreso e específico ante calquera uso da nosa voz, do noso rostro, do noso corpo pola IA, estáse perseguindo eso. Desde logo, imos a contrarreloxo porque se está empregando en todas partes cunha facilidade pasmosa sin que casi haxa suficientes gabinetes xurídicos que poidan perseguir todo o que se está facendo, non? Estánse intentando acometer limitacións estrictas ao adestramento de modelos con materiais audiovisuais sen autorización, bueno, máis do mesmo, verdade? E tamén ter o dereito a controlar, revogar e negociar calquera réplica digital dunha intérprete. Todo isto é o que se está facendo desde a ISGE, pero xa dicimos, o sea, os noso departamento, a xente que traballa no noso departamento xurídico, aínda que ás veces se poda contratar incluso xente que pode traballar externamente, non é ilimitado. E este momento require de equipos casi ilimitados, porque xorden por xeración espontánea cousas que son legalmente, o sea, que son ilegais, pero ti como individuo estás completamente desprotegido, porque non te podes defender. De aí que a función das entidades de xestión, por exemplo, neste caso de AISGE, Actores e Intérpretes de Sociedade de Gestión de España, é o problema tela unha xe, por iso é difícil tamén de dicir, está sendo, francamente, planteanos unha disyuntiva terrible, pero estáse facendo con moito criterio, con moita profesionalidade, e estamos en Bruselas aí coa OMPI, e a OMPI represéntanos, e tratamos de facer todo o que está na nosa man. Eu, desde logo, teño o departamento xurídico aquí, ao outro lado do teléfono, no caso de que precisemos facer algunha puntualización ou algunha pescuda xurídica na que eu non poida ter competencia, pero tamén me gustaría decir o que poderíamos facer desde Galicia, e xa aproveitamos que temos aquí o altoparlante, non? Porque poderíamos pedir normativas que protexan a nosa imaxe e a nosa voz, e aí estou apelando, por exemplo, que a Televisión de Galicia, CRTVG ou a GADIC que garantan que as produtoras galegas teñan protocolos éticos tamén, non? Porque senón esas cláusulas non están nidias contempladas, pois dificilmente poderemos facer nada, estamos desvalidos. Precisamos facer equipa, ou equipo, como lle queiran chamar agora. E despois, algo fundamental que se dixo aquí antes, que é introducir o galego nos corpus tecnolóxicos sen comprometelo, sen degradalo e sen vulnerar os dereitos. Pero como escoitei aquí, vexo que non está sendo nada doado introducilo nos corpus tecnolóxicos, non? Ou polo menos que sexa visible neles, non? En todo caso, dicir que sen galego nos datos non haberá galego no futuro tecnolóxico, así que non é que desaparezamos, senón que nos desaparecen, non? Como lingua e como pou, así que hai que facer toda a forza e espero tervos máis ou menos respostado, e agora xa participo na mesa redonda e grazas por deixarme expresalo, porque era importante dicir isto. Quedo eu. Moi boas tardes a todas e a todos. Eu cheguei aquí esta tarde e oín a Carme García dicir que houve un enfrontamento entre enxeñeiros e lingüistas. Claro, eu estou no enfrontamento entre os actores de dobraxe e os técnicos, lingüistas. E é que son as dúas cousas á vez. No meu caso, que se fai? Porque, claro, eu, como filólogo, porque estive nesta casa xa estudando, eu encántame que haxa ferramentas para que o galego chegue a todas as tecnoloxías. Ten que habelas.
Pero como actor de dobraxe digo, ui, porque aquí falamos de medos, ¿no? En distintos oficios. Na dobraxe non temos medo, temos pavor. Temos pavor, porque é que, claro, é o que di Isabel, os dereitos de imaxe, os dereitos de voz, claro, pero desde o momento no que non hai moito, un señor como Michael Caine, que xa está de volta de todo, dixo, non, aí tedes, eu asínovos un papel, coa miña voz faced o que queirades. No noso oficio xa, ala vai. Porque se hai unha máquina que lle meta as frases en galego en boca a ese señor, nós, adeus. Entón, nós non temos medo, temos pavor. Pero claro, polo outro lado, este señor un día chamoume para ver se me apuntaba ao seu bombardeo. Eu apúntome, este señor apúntome a un bombardeo. Entón, eu teño debates cos meus compañeros de traballo sobre o proxecto nós. A min non me fixo ningún mal, ao contrario. Pero o medo está aí. O medo está aí en que as tecnoloxías de calquera idioma, pero nós estamos levando ao noso terreo, ao do galego, que poidan acabar con determinados oficios. Vos estades moi seguras de que coa traducción e co xornalismo non. No noso caso, eu penso que pode ser máis ferramenta. Xa aquí do sector da dobraxe está un intérprete, igual debía estar un técnico para dicir en que lle pode axudar, non? Para pois eso, o puramente técnico da grabación, eliminar ruidos ou axustes puntuais, pero no noso caso, xa digo, nós non temos medo, temos pavor a desaparecer. Entón, falouse tamén dicía Isabel, de protocolos éticos. Eu sempre digo mesmo, cando se fala sobre o... E xa acabo, para deixarvos preguntar. Para min hai unha base, o sea, o que debería ser a norma, que é que sobre a inteligencia artificial se impoña a natural. Eu só pido que se impoña a inteligencia natural sobre a artificial. De momento, máis nada. Moitas grazas. O caso é que eu antes paseilles un cuestionario previo cunha serie de preguntas e xa contestaron casi todas, non? Foron tocando pero bueno, algunha queda por aí, pero de todas maneiras eu creo que era ben que intervira algunha persoa do público, Eu podría non dicir... sexa unha conversación só da mesa, non? Entonces, por favor, algunha cuestión que queirades presentar, algunha observación que queirades facer, porque, bueno, a idea é que xa unha conversa entre as dúas bandas, non? Ninguén? Sí, que a ver. Boa tarde de novo. Sí, efectivamente, son profesora de traducción no Departamento de Traducción e Lingüística da Universidade de Vigo. E aparte diso, pois, fun autónoma durante 10 anos en traducción. Bueno, a verdade sinto discrepar coa Agapeti, pero sí que é un risco. Por qué? Efectivamente, a inteligencia, non a inteligencia artificial, as ferramentas de traducción asistida levan connosco ao lado moitos anos. O problema é que ata o de agora eran ferramentas de apoio para traducir. A inteligencia artificial o que tenta é xerar produtos finais, traducións. Entón, convértese nun atallo que pode que non estea supervisado pola revisión humana, a revisión e a corrección humanas. É aí onde ven o risco da calidade. Que sucede coa calidade en traducción? Pois que se pode exixir ou non. Igual que en calquera dos produtos das profesións que están na mesa, o problema da aparición de chat GPT hai 3 anos, non? Non, hai 3 anos. É que produciu moitísimas expectativas. Hai un termo en inglés que se chama hype, que está moi relacionado máis coa comunicación, seguramente a decana de xornalismo pode falar máis disto, que critica precisamente ese exceso de expectativas sobre a IA. Por qué? Porque ChatGPT, sobre todo, chega ao usuario xeral, ao público xeral, non experto. E aí a crítica sobre a calidade podería ser inexistente. O que hai é unha inmediatez de volume.
de cantidade, pero non de calidade. E aí é onde está o risco en traducción, en que esa cantidade estea sen supervisar. E a mí o que me gustaría saber é, a raíz do que dixo Isabel, que sí que é moi emotivo, pero que iso de que quedarse sen alma para nós nunha traducción é quedarse en idiomaticidade, sen... É dicir, que sexa probable para un sistema de inteligencia artificial que esa palabra está aí non quer dicir que sexa correcto, que creo que foi o que apuntaba Paulo ou Montejo, non me acordo, o primeiro día. E iso é o que sucede, basicamente. Entón, a min gustaríame que se barallase un pouco isto na mesa. Como se pode chegar a controlar esa non crítica ante todo produto que se xera mal, oxalá acabe xerándose ben e non nos afecte. Pero eu tamén teño as miñas dúbidas. Como se podría controlar? A proposta que se fai é mediante educación. Educación ante a IA, que é do que falaba o catedrático de Dereito na intervención anterior. Que se engrene algún tipo de arquitectura que poida formar aos non expertos e as non expertas, porque os que somos expertos non temos ningún problema en saber se algo está ben ou está mal. Como se podería xuntar pois todos os axentes implicados para que polo menos exista a capacidade de discernir entre o bo e o malo, e como obxectivo que se valore o bo. Sí, vou empezar eu por alusións. Igual por falta de profundidade, o ser a primeira intervención e non querer roubar demasiado tempo, igual se me malinterpretou. Críticas na Agapeti somos abondo. Pódese comprobar en múltiples comunicados que temos sacado ao longo destes últimos 2-3 anos. Efectivamente, unha diferencia importante, eu empecé a comentalo, pero sen profundidade, é o uso que se fai desa IA, non? Tamén, a parte do que ti mesma comentas, Liliana, de a diferenza entre proceso e produto final, tamén está o uso profesional fronte ao uso doméstico de calquera usuario. As ferramentas de traducción asistida son usadas prácticamente en exclusiva por persoas que se dedican profesionalmente á traducción. Non colle unha persoa aleatoria que precise traducir un texto e merca unha licenza dun atao para que lle axude a traducir. Non funciona así. Entón, ese é un dos riscos que antes non comentei, pero que está aí. E é que a IA permite, sobre todo con estas ferramentas que antes tamén se comentou, non? Que o uso de ferramentas moi xenéricas para funcións que non son esa, é dicir, ChatGPT non se creou para traducir, pero metendo unha serie de prompts pode traducirche un texto, pero outra cousa é o que sae de aí. Despois había outra cousa que quería comentar. Sí, con respecto ao que comentas da educación, pareceme moi importante tamén para facer un pouco de reflexión e quizáis incluso de crítica ou non sei se crítica, autocrítica, simplemente reflexión, non estou agora xa moi en contacto coa universidade, pero é como se ensina en concreto a traducción nas facultades, porque hai moito debate sobre a necesidade de incorporar estas novas tecnoloxías á formación para que as estudantes de traducción saiban con que mundo se van a topar, non? Pero para min é moi importante reflexionar en como o uso da tecnoloxía, da inteligencia artificial, modifica a nosa capacidade para traducir. Porque ti se te enfrontas a un texto, vas poñer a funcionar o teu cerebro, non? E vas dar cunha serie de solucións, investigarás o que xa tes ti de bagaxe, confrontarás e hai aí todo un proceso intelectual funcionando. Se ti, en vez de partir do que sería a folla en branco, digamos, partes dun texto, xa estás totalmente condicionado. E se ti te formas con ese condicionante, acabas por perder a tua autonomía como traductor. É dicir, que se formamos as futuras traductoras partindo desta tecnoloxía, estamos anulando a súa capacidade profesional. Entón, eso sí que creo que é unha cuestión moi importante que ter en conta cando se fala da educación ou formación, tanto das que van ser profesionais como dos propios usuarios xerais, cada quen na súa casa.
Que se impoña a inteligencia natural sobre a Iso, artificial. O outro día mencionouse aquí que había estudios que avaliaban non que o uso de determinadas tecnoloxías resulta que redundaba non o uso con dous grupos de control de universitarios. Non lembro, era sí, pero que do MIT. Era do MIT. Pois eso, que os que usaban constantemente ese tipo de tecnoloxías era para comprensión lector, para redactar. Sí, era crear un ensayo, certo, sí, era crear un ensayo. Entón, é dicir, os que adestraban, os que facían eles, un grupo que facía manualmente e outro grupo que facía usando ferramentas de inteligencia artificial e logo resulta que había diferenzas da competencia real de cada un deles, non? Da competencia incluso casi na actividade cerebral de cada un deles a hora de facer, non? E claro, evidentemente, ese tipo de cuestións está aí, non? É dicir, agora te digo aos meus alumnos, vale, ti podes usar as ferramentas tal, pero ti tens que saber cal é a resposta correcta antes de que che diga. É dicir, ti tens que saber máis que a máquina, non? Tens que ter unha competencia alta para poder variar se a máquina está respondendo ou non. É dicir, ti tens que ter a competencia de xulgar o que fai a máquina. Claro. Logo podes utilizala, pero non sei se é a vía correcta. En calquera caso, isto ten que ver co que unha pregunta que eu tiña aí posta, que casi é darlle a volta a aquelo, que eu dicía, como podemos, que por un lado, a educación, pero por outro, como podemos transmitir ou facer valer, digamos, o valor diferencial do traballo humano respecto do traballo máquina, non? Como poderían, nas vosas profesións, cal credes que é o valor engadido que hai, a máquina ainda non substitúe e que posiblemente non poderá substituir dentro do que estades vos facendo? Podo facer unha broma? Que se nos corte o suministro eléctrico saberás ti como espabila a xente. A ver, é que dependemos só diso. Entón, daríaste de conta da cantidad. O apagón este famoso. Pois, a xente estaba nerviosa. Porque a xente está tirando moitísimo da IA para traballar, para funcionar, para cousas que son moi boas. Vou aproveitar que estou no uso da palabra que a respecto do que ela dicía, efectivamente, como facemos para educar, non? Esa paro, vale? Pero eu, falando agora cara a Gaspar, eu empecé en Televisión de Galicia hai 30 anos e eu tiven a sorte de ter un lingüista ao meu carón. En Mareas Vivas tiven a sorte inmensa de ter outra lingüista ao meu carón. Podo falar de Mareas Vivas con moito orgullo precisamente desde ese punto de vista, porque de repente o galego non sei que pasaba que estaba super de moda, vale? E esa presencia estivo tan ben traballada porque había un posto remunerado dun lingüista que agora non existe. Por qué? Porque os programas, as series, prescinden totalmente do traballo, non? Dun lingüista humano porque xa veñen traducidos pola IA. Entón, chegas a unha discusión con quen che está dando o guión, dixo, mire, eu podo cambiar. Ui, non, os actores son moi dados a cambiar. Non, é que isto está mal. Pasoume nun estudo de dobraxe o outro día, xa non é unha serie. Era unha cousa que querían que locutase algo coa miña voz, eu que non son unha actriz de dobraxe. Non, é que tes unha voz moi personal. Moi ben. E fíxeno, pero era un texto xenerado tamén por IA. E dixen eu, pero isto... E dixen eu, a ver, eu quero traballar, necesito traballar, pero ao mesmo tempo isto non hai quen o diga, E intentei dicilo con toda aquela prestancia que podía ter, e rezando de non ter que atoparme novamente cun texto así, e senón, pois, pedir revisalo 3 veces a próxima vez, porque eu xa o revisara, pero o produto final que me chegou na sala de dobraxe, mira que ven con uns cambios. Entón, que fago? Négome. Bueno, esta é a disyuntiva. Pero cando había lingüistas, o galego estaba de moda. Eu neguei. Chegou un día... Fixeches ben? Eu neguei. Sí. Eu iso así non o digo. Iso así non o digo. Eran uns documentais sobre robots e falaba de, en vez de enerxía cinética, falaba de enerxía cinexética. E digo, señores, a cinexética ten que ver coa caza, non é coa física. Non, pois que viene así. Moi ben, pois eu iso non o digo.
Eu iso non digo, vera, iso, a enerxía cinexética. Moi ben. Pues nada, cartuchazos. Para que se poida valorar ou ensinar a valorar o traballo ben feito, primeiro hai que facelo ben. E ter as condicións para facelo ben, que non sempre se dan, e que non sempre se daban xa antes da IA, non? Que acaba levando as culpas e os temores que imos, en fin, acumulando ao longo dos anos. Dicíanos nunha xornada que dedicamos a inteligencia artificial hai uns meses na Facultade de Xornalismo o Colexio de Xornalistas, dicíanos un catedrático de xornalistas, de xornalismo, Ramón Salaverría, que traballa na Universidade de Navarra neste ámbito e noutros, no da desinformación, tamén moi relacionado, que o perigo non é que a inteligencia artificial sexa quen de escribir como xornalistas, senón que os xornalistas escriban como a inteligencia artificial. E iso xa está pasando. Iso xa estaba pasando antes dos modelos xenerativos porque, en fin, se as condicións de traballo non permiten aquilo máis básico no que está baseada a nosa profesión, que é ir ver e contar, senón, pois, iso de momento a IA non pode facelo, non? Toda a complexidade do que ocorre, a necesidade de contraste con fontes, a pluralidade das miradas, todo iso que debe facer o xornalismo que é digno de tal nome, está difícil de facer nestes momentos, porque xa vos dicía, non? Que arrastramos moitas crises e moi diversos factores que foron baleirando redaccións, que foron baleirando o xornalismo dun traballo que non é só esencial para a nosa supervivencia como profesión e como profesionais, senón esencial, pensamos, tamén para calquera democracia. Entón, eu creo que o traballo sen valor engadido, claro que o pode e que o sustituirá a IA, e ata me parece ben que o faga, porque ese non é o noso traballo. Ese outro. A cuestión é se os profesionais, as empresas e a sociedade o entenden. Entenden todo o que é necesario para facer ese traballo en condicións, para poder exixir despois que ese traballo se faga en condicións, para que despois poidamos tomar decisións como cidadáns e como sociedade contando con boa información. Entón, a IA tamén nos pon fronte un espello en un momento de tomar decisións que eu creo que ata nos ven ben, que necesitábamos esta reflexión, necesitábamos esta urxencia de sentarnos a falar que está pasando, de pensar, sí, como se educa a sociedade, como se educa os profesionais, e estou de acordo en que os profesionais moitas veces nos últimos anos, no noso ámbito profesional, de secar tamén nos vosos, esta miraxe tecnolóxica nos facían, no, teñen que sair sabendo todo isto, que no, pero as ferramentas cambian todos os días, e as que aprendiches na facultade serán outras cando chegues ao mercado laboral, o que si non podes sair da universidade sen saber, e o que non vai cambiar, son eses consensos profesionais aos que chegamos, que son o cerne do noso traballo, e que non sempre se lles dedica tanto tempo, e tamén na formación universitaria, a que queden, en fin, inscritos de maneira que marches con eles, porque as empresas non van a estar interesadas, en moitos casos, en que teñas eses criterios que os leves contigo, non? Teñen que sair da universidade. Por suposto, teñen que sair da formación e teñen que sair tamén do traballo das entidades e das asociacións. E despois todos temos que facer un traballo mellor tamén. Temos que facer un traballo bo e temos que explicarlle á sociedade por que é bo e por que é necesario. E en moitos casos eu creo que, polo menos no do xornalismo, un traballo ben feito, si se nota a diferenza. Pero, claro, canto traballo ben feito se está facendo nos medios? Pois menos do que quereríamos, seguro. Algunha pregunta máis? Non terei que seguir eu. Demanda moito e moi apresa. Entonces, a demanda é tanta que non... Pero, bueno, o salto supoño que o salto do medo ao pánico vai relacionado co grau da amenaza que un sente, non? Evidentemente. Pois eu como profesor tamén neste momento non estou en posición de pánico, pero estou en posición de medo.
Eu, por exemplo, decidín que non lles mando aos meus alumnos nunca máis labor para casa. Eu volvín o método máis arcaico e cando lles fago un control de lectura, fagolles un control de lectura, non teñen que traer o texto lido, pero examino na clase, os exercicios, porque sei que vos van meter o PDF no... E despois vou saber se copian ou non, porque se o fai, porque tamén mete a pata, o ChatGPT mete a pata e sabes o que lle pides e o que non lle pides. Recordo unha vez un rapaz que nos tiña que facer unha especie de xuízo persoal dunha actividade que fixo, e fixo a chat, meteuna no chat, non? E dixen eu, que te estás facendo sustituible. Se ti non és capaz de dar a túa opinión persoal, non? E deixas que ele o dea por ti, mañán vaiche sustituir, non? E claro, o que pasa é que estás nun mundo que che fai unhas demandas, se cumpres esas demandas, tes unhas oportunidades e uns riscos. Todos, no fondo, tamén estamos nun certo grau de amenaza, porque eu supoño que o mundo da docencia tamén vai ter que, e xa está enfrontando unha serie de riscos, do momento en que teñas unha máquina que che rea as clases e que tiñan unha certa habilidade para explicar a mesma cousa de 3 maneiras diferentes, non sei ata que punto, non? Nos pode prexudicar tamén. A ver, o que dis, non? Antes, escoitando ao catedrático de Dereito Administrativo, de que no caso do noso oficio, o único que hai é, bueno, a parte da obriga de respetar os dereitos de autor, é que como somos de baixo risco, pois o único que hai que facer unha advertencia de isto foi creado por inteligencia artificial. Entón, unha película, unha serie de debuxos dobrada de verdade con xente que facemos ou unha feita por un ordenador, a quen a estea vendo, a ver, feita por inteligencia artificial. E a min que? Entón, que pasa? Que non se impón a inteligencia natural sobre a artificial. Entón, no noso caso, estamos, por eso, xa non dixen pánico, dixen pavor. Porque estamos vendo que desaparecemos e que non é o noso oficio, non é algo que vai a supoñer unha diferenza. Se a máquina pode facer, xa manifesta emocións e xa é capaz de falar chorando, ou de falar rindo, ou de tal... Non sempre, non sempre. Moitos dos meus compañeros sempre fan da mesma maneira tamén. Entón, sí, claro, escoitar ao famoso actor, bueno, moito meu compañeiro non falo dos de aquí, digo, un señor de Madrid, que da igual que sea un ou outro, que sempre é o mesmo, pois, señor... Sí, en fin, vamos falar de inteligencia artificial e non de dobraxe, porque senón, a parte do pavor, entro en calor e... Non sei que quería dicir, Isabel. Sí, só dicir, bueno, acabo de apreciar que o do humor é unha cuestión xenética na túa familia, non? Bueno, dito isto, un bico a teu irmán, Tacho González. Mira, no, quero dicir que o problema é da presa. A presa é o problema. As condicións nas que nos movemos todos. Entón, que se pode facer neste momento que é o momento clave? A educación da IA é democratizar os contidos, facerlle saber que os xestores culturais saiban e poidan chegar á xente para que saiban que significa empregala e para que está realmente e para o que non debería de estar. Quero dicir, podemos, se fora no campo da medicina, sería previr, vale? Pero, desde logo, vai substituir moitísimo o mundo tal e como o entendemos, vai deixar de estar, pero se chegamos a tempo para legislar, se chegamos a tempo para que os protocolos éticos estén por escrito e se cumplan, e se somos quen de educar un pouco as máquinas neste momento, pois, e se temos comisións que supervisen efectivamente que esa educación funciona e que se está facendo de forma efectiva, pois ao mellor teremos moito gañado. De momento temos moito perdido. Xa que teño o micro, xa aproveito.
Eu creo que un dos principais problemas tamén é que no caso do galego os usuarios non exixen as usuarias, porque lles poñen unhas traducións penosas nos xornais, traducidas claramente con un traductor automático que non nos revisou ninguén e ninguén se queixa, que é o que pasa en outros ámbitos, sempre co galego non pasa nada porque aparece mal escrito, porque aparecen incongruencias. Hai un contador, Avelino González, que se dedicou unha época a sacar no Facebook pois burradazas que facía dos traductores automáticos. Un caso moi que daba para rir moito, que traducían Camila Parker, chegaron a poñer visita de Padiola, como Camilla en galego Padiola, interpretou Camila por Padiola. Padiola Parker visita non sei que, e cousas deste xénero, pero un problema básico que creo que tamén hai é que non por parte dos usuarios e usuarias que o galego estea mal, en moitos casos non importa. Alicerce vermello por Pilar Rojo, tamén, fora moi célebre. As cartas envíanse en corredevos. Sí, claro. Partido amor, pero non. Sí, pero bueno, é que esas cuestións aí o problema, é dicir, que cometan eses fallos que traduza Valle por Val ou que sexa, que, vale, eso vai no facer a máquina, é dicir, por exemplo, nomes propios e todo eso vai se equivocar sempre porque non vai ter un dicionario do completo de todos os nomes universais, etc. Agora, o que pasa é que non hai ningún tipo de supervisión, non hai esa é a cuestión. Non hai revisión e non hai exigencias. Bueno, claro. Pero, bueno, eu iba a poñervos outra cuestión, entón, Eu quería facer un comentario sobre o que comentou ela, porque eu nesa cuestión teño un pouco de sentimentos encontrados, porque estou de acordo que moitas veces parece que as galegofalantes temos que conformarnos co que haxa e casi temos que dar as grazas de que algo estea en galego, sexa o galego que sexa, que é unha posición coa que estou moi enfrontada, igual que o único galego malo é o que non se fala. Bueno, a ver, non sei. Depende de que claro, máis, non? aí xa entramos nunha liña de hasta que cantos pronomes podes poñer mal para pasar xa non é galego e entón sí que xa é malo. Pero a sensación encontrada que teño, e enlazando co que dixo el antes, eu creo que sí que hai parte da sociedade galega que aprecia o contido de calidade. E creo que cando unha serie está moi ben dobrada ou moi ben traducido o guión ou un libro está moi ben traducido, sí que hai reacción positiva de poñer en valor ese traballo. E non estou tan segura de se o usuario galego medio se está vendo unha serie nunha plataforma e ao final aparece subtítulos por inteligencia artificial, non sei se estaría tan conforme. Creo que eso, enlazando coa pregunta do valor engadido, é unha cousa da que sí que temos que tirar proveito, de que ao final vivimos un pouco nunha burbulla de un territorio pequeno, cunha lingua minorizada, minoritaria, cada vez en situación máis preocupante, pero hai eses destellos que temos que intentar sacar de proveito, porque eu sí que creo que, inda que hai unha corrente de conformismo, tamén hai ese orgullo das cousas ben feitas. Entón, precisamente, se temos esa faísca aí que enseguida aprende cando algo se fai ben, pois igual hai que ir pola senda de facer todo moi ben para que a xente o valore e non ceder a estes usos incompletos ou que non teñen un garante de calidade. Non escribir como a IA. Sí, estaba ben. Por riba coa velocidade que di Isabel. Todo é a presa. Ou nas dobraxes, esas dobraxes rutinarias, que ves, hai voces de dobraxe que sempre, iso que diste, sempre fala igual, que me saca do personaxe, entón, vou poñer unha versión original porque isto, non, claro, porque é mecánico, é algo, que esta voz outra vez, claro, ese traballo rutinario, non, ese é o que fai a máquina, non? Entón, se non melloramos o que fai a máquina, ese valor engadido que temos que poñer, é un pouco que me refería, non? Sí, eu a faísca oxalá aprenda, pero eu vin un debuxo do Carrabouxo hai moitos anos que non se me esquecerá nunca. En Galicia temos un problema hidráulico. Mexan por nós e dicimos que chove. Sí, pasa iso, non? Eu creo que sí, que por sorte hai esa faísca que a xente quere cousas de calidade. Non sei en que porcentaxe a xente, pois eso, que che dicía antes, non? Feito por inteligencia artificial. Vale, sigo scroll, sigo coa velocidade, non sei se... Non sei ata que punto esa faísca vai prender. Hai que botarlle... Prende. Dende logo, sen combustible, soa non vai prender, e menos se está mollada. Sí.
Pois, seguindo nesta liña, eu creo que estamos aquí porque a xente quere contidos de calidade, pero quere tamén acceso a ferramentas, que é tamén un dereito, non? Que o acceso a ferramentas que hai noutros idiomas querémolas tamén en galego. A miña pregunta é un pouco a esencia deste simposio. Como podemos compatibilizar a existencia desas ferramentas que poden ser de calidade, porque hai xente que as está desenvolvendo actualmente, como estamos vendo, con que se respecten os dereitos de profesionais, os dereitos das persoas, os seus datos biométricos, os dereitos de autor dos actores, das actrices, dos escritores, das escritoras. E entón, sería unha pregunta un pouco aberta a todos os relatores do simposio, da xente que está falando e da que está presente, como compatibilizamos esa necesidade de datos inxente, bueno, inxente non inxente a nivel galego, pero esa necesidade grande de datos que necesitamos para poder adestrar ferramentas de calidade que non necesariamente teñen que quitar ou que poden acompañar certas profesións, pero que pois neses usos máis domésticos, neses usos de accesibilidade, neses usos éticos que son os que queremos apoiar tamén os profesionais, e como compatibilizamos eso e como evitamos eses usos non éticos, porque, claro, son usos o mellor de risco baixo, como decíamos, pero non por iso son éticos, o sea, pode haber usos non éticos que non sexan un risco para a seguridade, pero non por iso falábase no principio desa aceptación que pode ser un lastre para allá, non? A aceptación social. E eu creo que, polo que se falou aquí, porque esa falta de ética moitas veces, ou que de transparencia, non? Como garantimos sexa con regulamentos, sexa con protocolos, sexa, bueno, esa transparencia para que a xente pois doe datos, a voz se fai falla ou, non sei, a autoría das súas obras se quere, para poder ter esas ferramentas que todos queremos, todos e todas queremos esas ferramentas en galego e de calidade. Pois agradecho moito esa pregunta porque basicamente era a última pregunta que tiña máis ou menos eu preparada, non? Entón, así que xa afórrame facela, así que... Bueno, como seguimos, claro, agora con Gaspar, claro, introduciu un pouco a comedia e o humor, entón hai unha... Non podo evitar. Entón, eu que tamén me presto, estaba pensando naquela frase de Groucho Marx, era a que dicía, eu teño uns principios, pero se queredes, podo ter outros. Entón, eu entrei aquí, estaba escoitándote a ti, concretamente, falando, entón, eu, claro, xa se estivo documentando, estiven poñéndome nas casuísticas que nos plantexa a vida diaria hoxe en día, e nas casuísticas vindeiras que están por vir e tal, que tamén che están advirtindo, pero claro, de repente estánche trasladando que queren favorecer a vida das persoas que non teñen tanto acceso a medios, porque hoxe en día todo costa moitos cartos e a xente que non os ten, alo menos ten un aparato que lle facilita a vida. Entón, de repente, estaba ali ao fondo sentada e dicía, é que sí, é que hai que facer. Entón, claro, estou participando nunha mesa en representación da ISGE, estou pensando que é cuestión de tempo que a nosa cabeza mude, porque como a cabeza é redonda, para que os pensamentos se queren que cambien de dirección, entendes? E ao mellor a min cámbiame de dirección, non é unha frivolidade. O mellor cámbiame de dirección precisamente porque necesitamos bancos de datos en galego porque non queremos que nos los digan mal ou para que esas persoas que xa están debilitadas per se polo menos teñan un aparato que lle fale na súa lingua e cun ton que pareza o máis humano posible porque adoitan estar soas, porque se é unha dos problemas dos grandes problemas xunto con o paradigma da inteligencia artificial irrumpindo nas nosas vidas, a soidade é algo terrible. Entón, a inteligencia artificial tamén hai datos que falan sobre a incidencia dos suicidios e os suicidios que se evitaron grazas a que unha inteligencia artificial está aí dándoche de sparring, non? Bueno, facendo unha broma, pero non é unha broma. O sea, quer decir, ter con quen comunicarse. Entón, se unha inteligencia artificial che está facilitando a vida, ti
que non podes moverte, ou non tes unha mobilidade, ou non tes unha capacidade, ou non te podes mover porque todo costa, e un aparato che pode facilitar a túa vida, en xeral, claro, eu aí xa penso que é cuestión de tic-tac, tic-tac, e que o tempo vai falando por si só, pero desde logo eu estaría a favor de crear. Eu, a nivel persoal, estaría a favor de crear, de axudar, de que se poida ter banco de datos en galego. Sí, no, eu xa digo, aí entra a balanza na que me vexo eu. Quero que haxa esas ferramentas. Agora, no segundo tic-tac, como actor de dobraxe xa... Claro. E outra porque a inteligencia natural se ten que impoñer a artificial. A primeira relatora que participou onte aquí explicounos por que empezou dos seus proxectos de investigación e empezou porque tiña un amigo con ela. Ela... Sí. Entonces, despois, para que se pode usar eso? Pues, eso foi concibido para axudar a unha persona con ela. Pero supoño que inventas un determinado os rayos X, pues son para ver si... Os usos éticos que decimos, os usos tan éticos como roubar a todos os autores de dobraxe para logo quizá pasou, non? Precisamente, aquí falouse da clonación de voz, que vos non estabades, da clonación de voz, que se utilizada para eses enfermos con ela, para que a máquina lles fale coa súa propia voz. Non que a máquina fale, non? Coa súa propia voz, que non sexa unha voz allea, unha voz de robot, etc., que a voz forma unha parte moi importante da identidade de unha persoa, non? É unha cuestión fundamental. Entón, se non fala como a min, non son eu, non? Bueno, aquí en Galicia, pois temos un caso. Hai que ver estes correos que saliron os que están facendo o llama, estaban vendo como a ver en que torrente estaban os libros, algún dos libros como se fose un pirata máis burdo da vida. Saíron esos correos dicindo que había que sacar ese tipo de cosas. O llama que de meta. Sí. Tamén hai que ver o balance. E despois tamén un pouco de educación, son un pouco estético, porque eu estou de universidade. Digamos, estamos aí en universidade, en secundaria e na pior. Porque un rapaz de 12, de 14 anos para a ética pode mirar xeito raro, dicindo a ti, pobre rapaz, dicir, pobre señor maior, a menudo, eu quero o resultado, quero que mo faga, punto, e xa está. Punto, non? E quero aprobar, non? Entón, aí, eu creo que tamén é un bastante estético. Porque despois tamén están no proceso, digamos, no profesorado de secundaria, non é unha lousa, é un tsunami que arrasa con todo. Entonces, xa non é cambiar unha técnica ou tal, é algo muitísimo máis que o que dicía un poquinho Belén, que moitas veces, eu fixo unha vez unha proba con buscando algo con 3 IAs, foi unha cousa bastante curiosa, que viña un pouco a raíz do que dicía Selena da delegación cognitiva, que ou traballamos os fundamentos agora con estes rapaces, ou senón van a ser completamente sustituídos. Porque se non teñen esos fundamentos arraigados, metidos dentro, e que sexan capaces de ter unha visión crítica, e a visión crítica non é algo así moi bonito, senón é algo que se construe día a día con argumentacións, con técnicas, traballar do día a día. E senón non mantén. E con este tipo de tratamentos, o que decía Liliana, é unha saga. Entón, tes o resultado final, pasas, e listo. É dicir, a outra cousa, dentro desta especie de dinámica de avaliación sumativa que vas montando, non? Pois acaban, digamos, que eses fundamentos que moitas veces o que dices ti na facultade de xornalismo tamén pasa en secundaria, que moitas veces verse de perspectiva, pois saber escribir ben un texto. Saber construir un parágrafo tan simple como iso. Entón, ese tipo de cousas, eu creo que a educación, cuidado. É que hai unha... Pero que alternativa hai? Claro, non sei como imos facelo, porque respostas é difícil que ninguén as teña, claro. Pero hai que aprender a facer todo iso. Pero, cando menos fomos no desenvolver ese espírito crítico leva moito tempo e moito esforzo. Entón, quero xa e sin esforzo. Ese é un pouco o que estou sempre tentando. Competencia lingüística, pero sei que o resultado non os vou ver neste curso. Xa.
En fin, esta cuestión evidentemente queda aberta como non pode ser de outra forma, como xa nos excedemos do tempo, pois agradeces moitísimo a súa participación entusiasta nesta que foi, en fin, que pues, dispoñeren do seu tempo, desplazamentos, etcétera, para vir estar aquí connosco nesta tarde, un millón, e a todas as persoas, porque esta como é a última, xa non hai ceremonia de clausura, nin nada diso, non hai clausura, que forramos vos iso, así que despídevos agradecéndovos a todos a vosa presenza, a vosa asistencia estes días a este simposio. Bueno, verémonos o próximo ano en algún outro tema de interese, espero. Pues, obrigado. Non teño moi claro, verdade?